Bos días, benvidos a esta segunda xornada da Escola Unitaria de En Marea. É un placer estar aquí hoxe con todos vos. Son Herminia Dios, de Marea Pontevedra, e, bueno, pois hoxe nos acompaña Edelmiro López, que é profesor titular de Economía Aplicada da Universidade de Santiago de Compostela e é un experto en economía agraria. Ten a perspectiva, conxuga moi ben a perspectiva política e a perspectiva académica e desenvolveu no bipartito o cargo de director xeral, co cal ten aí unha experiencia de pasar das ideas ás propostas a concretalo en accións políticas. Levou a cabo o Banco de Terras, que despois o Partido Popular encargouse de desmantelar, eso fano moi ben, o de construtivos non o levan moi ben no ADN. E, aparte, ven de participar no informe sobre os incendios no Parlamento portugués, algo que aquí en Galicia, pois tamén eso de facer informes e analizar o dos incendios tampouco se fai porque non, pa qué, non ten sentido. E ten experiencia en evaluación de fondos europeos. Xa para rematar, indicar que combina a perspectiva da política no desenvolvemento do rural, tendo no horizonte as diferentes políticas da Unión Europea, que evidentemente nos afectan. Entón, el hoxe, pois, a súa presentación vai debaixo dun título así moi rimbombante, de unha estrategia para Galicia do século XXI, propostas para o debate. Edelmiro. Está conectado? Agora sí. Ese é o problema da orientación disto. Bueno, teño de razón a F5. Debe estar. Sí, bueno. Este é o título. Bueno, agradecer a presentación sobre ela, simplemente dúas cousas, o da miña experiencia de goberno, non sei se, dependendo do auditorio, do contexto, é unha cousa positiva ou negativa. En todo caso, o Banco de Terras foi, digamos, un traballo colectivo, non individual, no cal eu tamén participei, e a precisión casi máis importante entre as miñas vertentes á hora de falar do rural galego, eu engadiría unha terceira, e que son un rapaz do interior de Ourense, da Peroxa, aínda que prexubilado da agricultura aos 22 anos, pero a miña relación co mundo rural non é só libresca, senón aínda hoxe sigo vinculado e teño ali viva a miña nai no interior de Ourense. O do título é un pouco, efectivamente, rimbombante. Isto de unha estrategia para Galicia rural do século XXI, tratei de xa baixar un pouco o listón co de propostas para o debate. O que quero destacar é que ninguén espere da miña exposición certezas, de isto ten que ser así. Teño unha pretensión máis modesta, en todo caso, poñer sobre a mesa algunhas cuestións e propostas para o debate sobre o futuro do rural galego. E, á hora de organizarme, preparei unha presentación, en parte, pensando que un domingo ás 10 da mañá, había un risco de que parte vos dormírades, entón, sempre a cousa audiovisual permite dispersar ou dar unha alternativa á miña exposición. E, preparei a presentación, pero de todos modos, a miña intención e o que vos propoño como forma de traballar nestes 3/4 de hora que, en principio, temos asignado, non é que eu faga unha exposición e despois, se hai coloquio, preguntas para o debate, os comentemos, senón, se estades de acordo, diríamos de facer esta charla interactiva ou participativa desde o principio. É dicir, eu irei seguindo o guión que máis ou menos tiña preparado, porque son moi mal improvisador, pero en calquer momento, calquer cousa que vos poda parecer que é moi discutible, e tratarei de facer algunha afirmación que sexa moi discutible, pois ímola comentando sobre a marcha, e cando acabe o noso tempo, pois Herminia dirá que acabou a sesión. En todo caso, a presentación que eu preparara organicei nestes 3 apartados. O primeiro, onde estamos, non me quero estender nun diagnóstico detallado sobre os cambios e a realidade actual do medio rural galego, pero sí
Para falar do futuro, convén poñernos mínimamente de acordo sobre onde estamos, sobre o diagnóstico e cual é a realidade actual do medio rural galego. A partir deso, no segundo apartado, pretendo establecer ou poñer sobre a mesa algunhas bases do que debería ser unha estrategia de futuro para o rural en Galicia e, despois, no último apartado, até onde nos dé tempo, algunhas cuestións e propostas concretas para o debate. Entón, primeiro, onde estamos? Antes de nada, unha breve mirada de onde vimos. Indico aí, hai só 60 anos, a mediados do século XX, Galicia era ainda unha sociedade, un país esencialmente rural e cun medio rural que casi podíamos identificar con a agricultura, con actividades agrarias. Ilustro con esas dúas cifras, tratarei de limitar as partes estadísticas e máis académicas, pero son dous datos que me parecen moi plásticos. A altura do ano 1950, o 80% da poboación galega vivía aínda no medio rural e desa poboación 9 de cada 10 traballaban e vivían principalmente a agricultura. Eso facía que o 70% total da poboación galega traballaba en actividades agrarias. Esa realidade mudou por completo nos últimos 60 anos. En concreto, resumiría esas mudanzas en 7 puntos, en 7 notas. Primeira, que a maior parte delas non van ser para nada novedosas, ou probablemente todas. Primeiro que mudou, produciuse un forte declive demográfico e tamén económico do medio rural, que se acompañou dunha concentración cada vez maior das persoas, da poboación e tamén da actividade económica, principalmente no eixo atlántico e en xeral nas áreas urbanas. O resultado é que hoxe Galicia xa non é un país, unha sociedade rural. O noso rural, isto pode parecer unha primeira afirmación discutible ou polémica, pero cos datos é bastante obvia. O rural sigue ocupando a gran maior parte do territorio, máis do 80% do territorio, pero aí só vive pouco máis da cuarta parte da poboación. Isto está sacado, entre parénteses, a primeira, se nos puxéramos en plan académico, é como definimos o rural, onde está o límite entre o rural e o urbano. Bueno, para non perder tempo nisto, o que fixen é tomar os datos procedentes da clasificación dos concellos según o grau de urbanización que elaborou o Instituto Galego de Estatística aplicando a metodoloxía de Eurostat. E aí identificas, ou podemos identificar como rural, eso que pon aí CPP, zonas pouco poboadas. É a xerga europea. Pois ben, se identificamos, se asimilamos rural a esas chamadas zonas pouco poboadas, vedes aí que iso ocupa o 82% do territorio, están 240 dos 313 concellos de Galicia, se non lembro mal. En todo caso, está máis do 80% do territorio, pero só vive aí pouco máis da cuarta parte da poboación. Segundo gran cambio é que, ao mesmo tempo que cada vez iba quedando no rural unha menor porcentaxe da poboación, deuse unha crecente desagrarización do medio rural. Unha reducción da importancia que teñen as actividades agrarias e nos concellos costeiros podemos incluir as actividades pesqueiras, a importancia que teñen nesas áreas. A consecuencia diso é que se Galicia xa non é unha sociedade rural, hoxe o rural galego xa non é só nin principalmente agrario. Expresado nunha cifra, e tedes aí tomado da mesma clasificación, dos mesmos datos do IGE, se nos concellos rurais vive hoxe pouco máis da cuarta parte da poboación, desa poboación da que traballa, a que ten actividade principal en actividades agrarias, pesca e sector forestal é o 15%, 14% exactamente. Mentres que case os 2/3 da poboación rural activa económicamente traballa en actividades dos servicios. Nese, resumido en dúas cifras, o acabo de sinalar, aí poño en vermello as dúas grandes cifras que resumen as mudanzas que se produciron nos últimos 60 anos. Pasamos dun 80 a pouco máis do 25% da poboación vivindo no medio rural e desa poboación rural dun 90% que traballaba e vivía principalmente a agricultura de 60 anos a ao redor do 15% na actualidade. Ben, o problema de fondo, e ainda non me meto no futuro, pero sí pensando no futuro, o problema de fondo, e aquí tomo prestada unha frase dun amigo portugués, Fernando Oliveira Batista, moi amigo desde fai décadas, e que para os que non o coñezades foi ministro de Agricultura no ano 75. Foi o que
levou a cabo a reforma agraria en Portugal. Entón, Fernando di, referido ao medio rural en Portugal, eu creo que é totalmente aplicable ao medio rural galego, que o problema de fondo é que o rural xa non é só nin principalmente agrario, pero aínda non é outra cousa. Non é outra cousa. Ou é, hoxe, moitas cousas á vez, actividades económicas, demandas sociais, tipos de residentes, de persoas que viven no rural, e moitas cousas á vez, sin unha ordenación e unha articulación global desas diferentes pezas. En calquer caso, que temos que ter claro é que hoxe desapareceu a identidade medio rural igual á agricultura que definía a realidade, pois, mesmo cando eu era rapaz, a mediados da década dos 60 na miña aldea. De forma máis rápida, unhas cuantas pinceladas máis, para mí isto sería o fundamental, o acabo de decir sobre o que é a realidade actual, pero un par de pinceladas máis sobre a base económica. Temos un medio rural, terceira nota, eran 7, digo para que cando vayamos aproximándonos a 7 sabedes que queda menos. Terceira nota, temos un medio rural con enormes deficiencias nas actividades agrarias e na industria agroalimentaria, como un elemento básico que lastra, veu lastrando a dinámica das áreas rurais. Isto podía ilustrar con un montón de datos, pero para min o dato máis expresivo disto, do problema que temos na base agroalimentaria en Galicia e como iso veu condicionando a evolución das distintas áreas rurais, o dato máis expresivo é que desde que hai estatísticas ao respecto, é dicir, nos últimos 30 anos, Galicia ven registrando unha balanza agroalimentaria deficitaria. É dicir, non producimos ni siquiera os alimentos de orixe agraria que comemos, que consumimos. Ao contrario do que sucede no ámbito pesqueiro, onde producimos moito máis do que consumimos aos cidadáns galegos. Entón, temos uns fortes déficits no ámbito agrario e globalmente no complexo agroalimentario, que veñen lastrando a dinámica da maior parte das áreas rurais. Como consecuencia diso e do limitado desenvolvemento de outras actividades no medio rural, actividades industriais e terciarias, os concellos rurais en Galicia caracterizan en xeral por baixos niveis de produción por habitante. Puxen aí o do PIB, aínda que odio, en charlas fora do ámbito económico, isto do PIB parece que pon a todos a defensiva, un termo técnico, pero en termos máis comprensibles para calquer cidadán, isto ten relevancia porque o que implica a capacidade de producir riqueza por persoa é limitada. Entón, temos un baixo produto por habitante, en cambio, a situación é moito menos desfavorable no medio rural en termos de renda disponible. Se nos fixamos na capacidade de gasto das familias, aí a distancia coas áreas urbanas é moito menor, pero a costa dunha forte dependencia das transferencias sociais. Calquera que coñeza, eu, e sendo de Ourense, non sei se que é da maior parte das áreas rurais de Ourense, saberíamos de que, pero tamén do resto de Galicia. Quinta nota, ademais desas debilidades económicas, temos un medio rural que continúa registrando enormes deficiencias no acceso aos servicios básicos. Servicios básicos para a poboación, e que teñen que ver co benestar material, e tamén para as empresas, que son decisivos de cara a instalarse novas actividades económicas. Aí poño algúns exemplos, servicios de sanidade, educación, atención á infancia e á poboación dependente, transporte público, acceso ás TIC, son non meto vías de comunicación. Creo que estamos moi ben surtidos, ainda que o horizonte de reivindicación a nivel local sigue dirixido a asfaltar outra pista. Os problemas temos os noutros. Un problema este, o das deficiencias no acceso a servicios básicos, que ten moito que ver con en que investimos os fondos públicos nos últimos 50 ou 60 anos, pero tamén, e nesto temos que ser sinceros con nós mesmos, ten moito que ver coa estructura do hábitat que se foi configurando históricamente no noso medio rural. É moi difícil manter unha estructura coas 30.000 entidades de poboación que máis ou menos se configuraron históricamente en Galicia, asegurando para todas as entidades un acceso aos servicios propio do século XXI. Esta é unha tarefa difícil, non digo imposible, pero difícil. Sexto nota, temos un medio rural con enormes problemas demográficos. Teño aí varios datos, pero casi me vou deter neles. O que me interesa destacar aquí é o que poño en negriña. Eses problemas demográficos son unha realidade, pero contrariamente a unha visión que continuamente se traslada, os problemas demográficos non son a orixe dos problemas socioeconómicos do medio rural, son o síntoma. E, polo tanto, pensando no futuro, a solución a eses problemas demográficos non está na demografía, se nacen máis nenos, está
en dotar ou lograr oportunidades de emprego e acceso aos servicios nas áreas rurais equiparables aos das áreas urbanas. Aí tedes os datos da pirámide demográfica da poboación rural, o que está en verde é o actual, o que está en azul o de hai 20 anos, como consecuencia dese envellecemento que nos mostra claramente esa diapositiva e da baixa fecundidade, o baixo número de fillos por muller, que nas áreas rurais é inferior mesmo ao das áreas urbanas, e iso é un síntoma das especiais dificultades para a maternidade e a paternidade no medio rural, ten máis costes, por eso os datos dan o que dan. Iso o que provoca é que nas áreas rurais en Galicia veña morrendo moita máis xente do que nace, o que fai que gran parte do noso rural este nun proceso de regresión demográfica dificilmente reversible. Pero a maiores, se miramos os movimentos migratorios, isto requeriría pararnos máis, pero non me vou parar, teño aquí o cronómetro que me vai dicindo. Realmente, se un miro o saldo migratorio nos últimos 15 anos, a mí isto ten certo interés, e digo eso un minuto. Temos un saldo equilibrado. Xa non é migración o factor básico que fai que diminúe a poboación no rural. Pero a poboación diminúe porque morre moita máis xente da que nace produto do envellecemento acumulado nas décadas anteriores. Pero, cando un escarba neses fluxos migratorios, o que vemos é que o saldo aproximadamente equilibrado que se dá nos últimos 15 anos, no conxunto do rural, é produto de dous fluxos totalmente distintos. O retorno de antigos emigrantes, tanto de Europa, de América, como do resto do Estado, que volven ao seu lugar de orixe, toda a miña familia, non fai falta que me digan os libros, todos os meus tíos e os meus pais entran nese perfil. Entón, hai un fluxo de retorno de persoas de idade madura e avanzada, e ao mesmo tempo síguense dando altas tasas de emigración de poboación rural moza no inicio da vida activa, especialmente de mozas, o que está levando a un desequilibrio nas cidades centrais da vida activa, un desequilibrio, unha masculinización cada vez maior. E isto, de novo, volvo a que a demografía é un síntoma dos problemas do medio rural. Isto está nos chamando a atención de que o coste de vivir no rural neste momento é especialmente forte polas deficiencias no acceso aos servicios para as mozas. A perspectiva de vou quedar na casa tendo que cuidar os fillos, os vellos dos lados, sin unhas posibilidades de desenvolver unha vida profesional autónoma propia dos tempos que vivimos, eso manifestase en que un ve as tasas migratorias e son moito maiores nas mulleres que nos homes, nas cidades mozas. Última nota, e nesto sí que me pararei un pouco máis. Todo o que estuve comentando son pinceladas xerais sobre o conxunto rural, pero o último feito a destacar, e para mí o máis importante, é que temos un medio rural cada vez máis heteroxéneo, cada vez máis desigual. Máis desigual entre comarcas, non se parecen nada pois, as serras orientais de Lugo das áreas periurbanas en torno a Vigo ou Pontevedra. Entre comarcas, entre concellos e cada vez máis entre as parroquias dun mesmo concello. Hai unha heteroxeneidade micro que leva unha diferenciación cada vez maior, mesmo entre parroquias relativamente próximas. Cal é a orixe desa heteroxeneidade? Por un lado, a diferenciación espacial do sector agrario, se nos miramos a realidade agraria, tamaño das explotacións, especializacións, nivel tecnolóxico, é enormemente desigual, moito máis que hai 50 ou 60 anos, pero o principal factor que leva a esas heteroxeneidade, a esas disparidades dentro do medio rural galego, é o desenvolvemento moi desigual das oportunidades de traballo en actividades industriais e de servicios, o cual ten a súa orixe, por un lado, no tecido económico local e nun factor que cada vez está adquirindo máis importancia para a diferenciación das áreas rurais en Galicia, que é a proximidade a mercados de traballo urbanos. En Galicia, igual que sucede en toda Europa, hai un volume cada vez maior de fluxos de mobilidade diaria entre o lugar de residencia e o lugar de traballo. En concreto, unha parte crecente da poboación rural vive no medio rural, pero desplázase diariamente a traballar a unha cidade ou unha cabeceira comarcal próxima. E eses fluxos de mobilidade diaria, máis do 45% da poboación galega hoxe traballa nun municipio diferente àquel no que vive. Entón, eses fluxos de mobilidade diaria determinan unha diferenciación crecente entre os concellos insertados en mercados de traballo urbanos daqueles que están alonxados das posibilidades desas mobilidade diaria. Ben, a heteroxeneidade eu resumiría en que se foron configurando tres Galicias rurais. Podemos poner unha tipoloxía moito máis detallada, pero
Realmente, hoxe, hai tres grandes Galicias e tamén que se corresponden con tres Galicias rurais. Por un lado, está as áreas rurais do eixo atlántico e outras zonas periurbanas que están dominadas por os mercados de traballo urbano, pola influencia das áreas urbanas próximas, e teñen indicadores demográficos positivos, altas densidades, en xeral mantenimento ou incluso crecemento da poboación. Segundo lugar, temos a Galicia central ou interior. Isto corresponde sobre todo coas comarcas gandeiras do interior de Lugo e Coruña. Son áreas cunha base gandeira relativamente sólida, non quer dicir exenta de problemas, pero onde ainda se mantén unha actividade agraria importante, que contan, ademais, casi todas elas con cabeceiras comarcais de certa dimensión, que actúan como soporte do entorno rural próximo, e iso permite que se manteñan, son áreas que veñen perdendo poboación, pero de forma moderada, e manteñen aínda densidades medio altas, ou medio baixas, perdón. E finalmente temos a terceira Galicia, que é onde cada vez máis se concentra o noso problema, que é as zonas de montaña, principalmente do tercio oriental, toda a metade sur tamén do Ourense, e a dorsal galega. Estas son as áreas do rural galego cun despoboamento máis acusado e dificilmente reversible. As densidades aquí móvense en torno, por baixo dos 15 habitantes por kilómetro cuadrado. Podelo ver neste mapa, non é nada sofisticado, aí tedes representadas as densidades demográficas, a Galicia, as áreas rurais do eixo atlántico, as comarcas periurbanas, que aparecen máis en oscuro, a Galicia de montaño, que aparece máis claro, que son densidades por baixo de 15 habitantes por kilómetro cuadrado, e o que temos no medio, é dicir, hai zonas fronteirizas, isto non é tan, pero sería esa Galicia interior ou esa Galicia central. A mesma heteroxeneidade encontramos se en vez de fixarnos na actividade económica e na densidade de poboación, miramos os usos do solo. Tamén nos usos do solo encontramos enormes disparidades dentro do rural galego e que se poden resumir na existencia de tres Galizas rurais. Aquí tomo esta tipoloxía dun traballo de colegas de Lugo, que menciono aquí porque a máis un deles, que era un amigo de fai moito tempo e que éramos da mesma quinta, morreu prematuramente, que é Rafa Crecente. Está tomando un traballo de Rafa Crecente e Eduardo Corbelle, e os nomes tomo os prestados a eles. A partir dunha análise das mudanzas dos usos do solo a nivel parroquial no período 1975-2005, eles establecen a existencia de tres Galicias que son estas que temos aquí. En azul está o que eles denominan o rural urbanizado e forestado, áreas de alta densidade de poboación, costeiras ou no entorno das cidades, onde o que hai é o que domina é o arborado, ao mesmo tempo que se van expandindo os usos urbanos. Aí é onde temos o gran problema do interfaz urbano-forestal, como Nigrán, o que nos pasou no verão pasado. En todo caso, temos en primeiro lugar o rural urbanizado e forestado, que puxen outra vez o mapa das densidades demográficas, vedes que máis ou menos se corresponde coa Galicia, coas áreas rurais periurbanas do eixo atlántico e de outras zonas. Segundo lugar, a segunda Galiza en canto aos usos do solo é o que temos aí en verde, é o que denominan estes compañeros de Lugo o rural activo, é dicir, onde se sigue dando un maior uso agrario, sobre todo gandeiro, do territorio, mesmo se veu expandindo a costa da transformación en pastos de terras de monte, e iso correspóndese con gran parte da Galicia central ou interior que antes comentábamos. E, finalmente, en cor morado está o que eles dominan o rural abandonado. Rural abandonado onde domina o mato, o monte baixo, e que se corresponde coas áreas de montaña de menor densidade de poboación. Bueno, como non interrumpides aquí, me levo 22 minutos, entón trataré de abreviar logo para ver se hai ao final debate. A parte propositiva, que debía ter dedicado máis tempo a isto. Partindo desa realidade, sobre que bases podemos construir unha estrategia de futuro? Eu, a primeira idea que destacaría, e na parte de polémica gustaríame que tuvera, porque levamos décadas lamentándonos coa evolución do noso rural e, ao final, o horizonte acaba sendo, en gran medida, como logramos volver a algo máis parecido posible ao que tiñamos hai 50 ou 60 anos.
Eu creo que, de entrada, necesitamos un cambio de enfoque ou de perspectiva. É dicir, dedicar menos tempo a unha mirada continua ao pasado e unha melancolía polo que foi o noso medio rural, porque eso lévanos a centrar as enerxías en reunións de debate e tamén os fondos públicos, a tratar, poño aí entre aspas, salvar o que se poda dunha realidade que xa non vai volver tal como a coñecemos que temos certa idade. Creo que necesitamos abandonar esa melancolía continua polo que foi o noso rural, moitas veces idealizado, e sustituir eso por unha perspectiva de futuro. Como configuramos un rural posible, mellor non é o rural ideal, un novo medio rural, un rural posible, que se adapte ás condicións e ás demandas actuais da sociedade galega. Ainda que xa vou andando apretado de tempo, porque me estendín demasiado no das pinceladas de diagnóstico do principio, un amigo meu, que un sociólogo español, que é o máximo experto, eu creo, en demografía rural en España, Luis Camarero, cando eu xa tiña escrito esta idea noutras, vinlle expresado algo parecido referido ao medio rural español, en xeral, sobre todo no interior. Ele expreso dicindo, a pregunta importante non é por que marcharon os que se foron, senón quen queda no rural, quen está disposto a vir, con que proxectos vitais e para que actividades. Porque se a pregunta que nos facemos é por que marcharon os que se foron, a tendencia de cara ás alternativas é tratar de reconstruir algo máis parecido posible àquelo que había antes de que marchara. Entón, creo que necesitamos esta mirada. Isto non quere decir facer tabula rasa e que eu sexa aquí un urbanita ou un ourensán rural renegado que di eu quero esquecerme do que era cando eu era rapata. Creo que ese novo rural ten que construirse tendo como unha base fundamental o patrimonio natural e cultural herdado históricamente, pero tendo como horizonte como construímos un rural adaptado á realidade actual da sociedade galega. E ese rural, para ser viable, tanto do punto de vista económico como social, simplificando, eu diría que ten que cumprir dous requisitos. O primeiro é, ten que ser capaz de ofrecer á poboación rural, os que decidan vivir no rural, uns niveis de renda, unhas oportunidades laborais, un acceso aos servicios equiparables aos das áreas urbanas. Non estou falando de todo igual, hai diferencias inevitables, pero se eu tuvera que resumilo, o que poño aí en esta cor morada, ten que ser un medio rural que ofrece unha igualdade real de oportunidades aqueles que ou ben son de orixe rural ou decidan voluntariamente vivir ali. E o segundo gran requisito que ten que cumprir ese novo rural que temos aínda que construir é, como base para a xeración de emprego e renda para os seus habitantes, ese rural ten que ser capaz de responder ás demandas actuais da sociedade, porque aí é onde vai estar as fontes de vida e de obtención de ingresos. E que demandas fai unha sociedade como a galega actual ao seu medio rural? Pues, basicamente, podemos ordenar en 4 grupos. Por un lado, o suministro de alimentos, madeira e outras materias primas. Alguén diría, estas son as funcións tradicionais, pero de enorme importancia na actualidade e que hoxe implican producir alimentos, por exemplo, de forma diferente hai 20 anos, con máis atención á calidade, á sustentabilidade dos sistemas productivos. En todo caso, unha primeira función é esta. A segunda función, o tipo de demandas que a nosa sociedade fai ao medio rural, é que este produza outros bens e servicios que retribúe o mercado, desde o turismo e o ocio, que é o que máis se destaca, pero tamén produción de enerxías renovables, artesanía e pequena industria local. Hai cantidade de novas demandas sobre o medio rural por parte da sociedade que supoñen tamén novos mercados e novas oportunidades para os seus residentes. E quedan as dúas últimas funcións. Son, por un lado, as funcións ambientais, non me estendo aí, e as funcións que chamamos sociais territoriais, conservación do patrimonio cultural e a contribución ao equilibrio territorial. Bueno, deses 4 tipos de funcións que teñen que ser o sostén económico do medio rural do futuro, hai que ter clara unha diferenciación. Os 2 primeiros tipos de funcións implican producir bens e servicios para o mercado. E, por tanto, o futuro que teñan esas actividades nas diferentes comarcas, nos diferentes concellos, vai depender da capacidade, ben dos residentes locais ou de outras persoas que se trasladen a vivir a eses concellos, a capacidade para producir
bens con saída no mercado. Ben en mercados locais, mercado de ámbito galego, mercados máis amplos. Pero as outras dúas funcións que mencionei, as ambientais e as sociais territoriais, non son pagadas polo mercado, porque son o que se chama en economía bens públicos, que non vou dar a tabarra con que como se define en economía de bens públicos, pero, digamos, son bens non privatizables en canto á súa retribución. Por lo tanto, se non nos paga o mercado e son demandados socialmente, esas funcións teñen que ser retribuídas polo conxunto da sociedade a través de transferencias públicas. Transferencias que non se conciben como axudas aos pobriños rurais, porque, mira, tú, hai que ter un detalle, son que é a forma de remunerar as sociedades civilizadas bens que demanda o conxunto da sociedade e que non paga o mercado. Nese sentido, o futuro económico das áreas rurais, indico aí, non pode construirse de espaldas aos contextos dos mercados, pero non pode deixarse só en mans do mercado, e moito menos en mans de determinados intereses privados, porque entón levaríamos que as funcións non pagadas polo mercado non se cumprirían e as que paga o mercado, ademais, acabarían sendo monopolizadas por determinados axentes. En todo caso, hai un principio básico que creo que temos que ter en conta. E depois, se imos moi apretados de tempo, incluso non desenvolvo das propostas concretas, interesame estas cuestións máis de bases xerais. Un principio básico que temos que ter en conta é que, e leo caso que poño na diapositiva, todo o que pretendamos que produza o noso medio rural ten que ser pagado por alguén. E, por lo tanto, ten que responder a unha demanda social real e de certa entidade. Non valen, nun extremo, os usos ou aproveitamentos do espazo rural que se impoñen aos seus habitantes e, ademais, sen unha adecuada retribución e sen unha participación deses habitantes nesas actividades, non vale iso. Pero, en sentido contrario, tampouco valen as alternativas puramente voluntaristas sobre actividades que non contan con viabilidade económica e para as que tampouco hai unha demanda social de certa entidade. Nese sentido, cando pensamos en alternativas de que pode producir unha determinada comarca ou un determinado concello, eu creo que poñemos demasiado acento, incluso tamén por parte dos especialistas, nos factores de oferta. Os recursos do territorio que permiten producir. Eu creo que cada vez hai que prestarlle máis atención ao lado dos factores de oferta, que estamos nós en condicións de producir, hai que prestarlle atención á demanda. En que medida existe ou pode existir no futuro unha demanda de certa entidade, insisto, non só no mercado, pode ser demanda de funcións ambientais e sociais territoriais, onde hai perspectivas de que sea retribuída ou se pode reclamar a existencia dunha retribución a través de transferencias públicas. Pero, compre ter moi claro este principio, todo o que queiramos que produza o medio rural no futuro ten que ser pagado por alguén. A partir de aí, establecía 6 propostas para o debate, pero que non vou canto agora, xa nada, non? Bueno, 5, sí. Eu, para poñer ideas concretas, non respostas, recetas para a cociña do futuro, senón plasmar esas que pode parecer principios demasiado xerais ou demasiado filosóficos. En propostas concretas, ordenei en 6 puntos que os 3 primeiros teñen que ver sobre todo coa base económica, o cuarto co modelo de organización territorial do medio rural e os 2 últimos son pequenos engadidos. Entón, non nos vou desenvolver, se os parece ben, senón mencionalos únicamente así de forma telegráfica. A primeira cuestión a decidir é que futuro económico teñen as áreas rurais e en torno a que actividades se pode configurar ese futuro económico das áreas rurais. Depende do anterior que a resposta vai ser moi diferente según de que tipo de área rural falemos, pensando nas 3 Galizas rurais que decía antes. Pero algunhas ideas xerais que eu apuntaría é, a primeira é que o medio rural, xa o actual, pero moito máis o do futuro, non vai poder sustentarse só na agricultura, pero é inconcebible sin agricultura. Non vai poder sustentarse só na agricultura, porque se xa o 85% da poboación rural traballa principalmente en outras actividades. Pero necesita de modo imprescindible unha base agroalimentaria sólida e un aproveitamento equilibrado do espazo agroforestal. Por moitos motivos que desenvolvo aí, pero casi non me vou estender. Non é só polo peso que teñe, se entendo directamente na produción e no emprego, senón porque unha base fundamental para xerar novas actividades no medio rural son as actividades que integran a cadea agroalimentaria, suministro de insumos á agricultura,
transformación e comercialización de produtos agrarios, e tamén porque hai moitas actividades que moitas veces se sinalan como posibles alternativas no rural que a súa viabilidade require de modo indispensable unha agricultura viva. Por exemplo, eu non son capaz de concebir o desenvolvemento de actividades de ocio, de turismo no medio rural, sin o mantenimento dunha agricultura viva. O día que teñamos todo cheo de xestas e toxos ou de eucaliptos, supoño que o atractivo que terá o noso medio rural para as actividades será prácticamente nulo. Entón, primeira idea, o rural non pode sustentarse só económicamente na agricultura, pero require de modo imprescindible unha base agroalimentaria sólida. Partindo deso, o futuro económico de cada comarca ou concello vai ser distinto. E require responder a 4 cuestións. Que actividades económicas se poden desenvolver? E aí ter en conta factores tanto de oferta como de demanda. Impulsadas por que axentes? Que papel poden xogar os axentes locais? Que papel xogarán axentes, empresas ou persoas que non residan de forma permanente nesa zona? Con que efectos para a poboación residente? No caso, sobre todo, que os promotores non residen permanentemente, que efectos van ter esas actividades sobre os que sí residen de forma habitual na zona? E con que apoios públicos? Serían as 4 cuestións fundamentais a desenvolver. Un aspecto a ter presente é que, se miramos a realidade actual e tamén en países do noso entorno, no medio rural desenvolvense ou podense desenvolver unha enorme variedade de actividades. Aí poño unha tipoloxía, pero non me vou estender, pero hai desde actividades dirixidas ao mercado local até actividades para mercados máis amplios, actividades ligadas aos recursos do territorio e outras para as que o territorio é só un soporte físico. E o que hai actividades privadas ligadas á lógica do mercado, pero en moitas das nosas áreas rurais, sobre todo nas de montaña, é decisivo o emprego público, ligado ao despregue no territorio do estado do benestar, tamén do punto de vista económico, o de que suceda co estado do benestar é decisivo para o tecido económico de moitas áreas rurais. En todo caso, era simplemente apuntar a idea de que hai unha enorme variedade de actividades. Ademais do tipo de actividades, unha cuestión que é a segunda, no das propostas ou cuestións para o debate, ten que ver máis co modelo de desenvolvemento desas distintas actividades económicas. E aquí hai un conflicto, no cal eu teño clara a miña posición, pero expoño aquí como unha cuestión a debatir ou sobre a que decidir. E é o conflicto que hai entre crecemento económico e un mellor reparto dos resultados do crecemento. A hora de configurar calquera alternativa, hai un dilema, que trato de resumir aí. O dilema é o obxectivo prioritario das políticas públicas e das alternativas ten que ser maximizar o crecemento económico nas áreas rurais, aproveitar ao máximo os seus recursos, con independencia de son protagonizados por actores locais ou por empresas externas, mesmo grandes empresas, e de como se reparten os resultados, os beneficios desas actividades, o obxectivo prioritario ten que ser este, ou ben ten que centrarse ese obxectivo prioritario na mellora do nivel de vida da poboación rural. Creo que é obvio, por lo menos que me coñecedes, cal é a miña resposta. O que compre ter claro é que esas dúas alternativas levanos a estrategias totalmente distintas. E iso vese moi claramente, sobre todo en algunhas actividades. Poño o exemplo das enerxías renovables. Se eu quero maximizar o crecemento do produto económico ligado ao aproveitamento das renovables, poñeré eso en maus das grandes empresas eléctricas españolas. E depois saberemos que queda desa actividade na poboación local. Si pretendo poñer o acento na mellora do benestar da poboación rural, irei para proxectos a menor escala, que van ir máis lentos e con maior participación da poboación do territorio. Terceiro punto, xa vou acabando, ten que ver coa complementariedade de conflicto entre distintas actividades e usos do solo. Sempre houbo no rural un conflicto entre distintas actividades, pero en Galicia o conflicto realmente, até fai 30 anos, era só entre actividades agrogandeiras e forestal, sobre todo a partir das repoboacións no franquismo. Pero hoxe o panorama é moito máis complexo, na medida en que cada vez hai unhas demandas máis diversas sobre o medio rural, iso implica novos mercados e novas funcións para os territorios rurais. Nalgúns casos hai complementaridades entre distintas actividades e, cojonudo, o reto das políticas públicas é favorecer esas complementaridades. Por poñer un exemplo, poño aí, entre producións agroalimentarias de calidade e turismo rural. Claro, isto de que un vaya a aloxarse a algunhas áreas rurais de Galicia e que o queixo que lle poñan, estando no territorio dunha denominación de orixe de queixo, e que poñan queixo dunha marca holandesa e de barra, claro, para matarnos,
Pero neste caso, digamos, non digo que sea fácil, pero aquí o reto é relativamente fácil, favorecer esas complementariedades. Pero o problema é que temos, e imos ter cada vez máis, conflictos entre actividades e usos do solo que son incompatibles entre sí. O problema é que teñen un enorme conflicto. Daí que un elemento fundamental da Galiza rural do futuro é o ordenamento do territorio. Non me vou estender nisto, pero moito máis que hai 15, 20, non digamos, hai 50 anos. Cuarto punto ten que ver coa organización territorial. Tema polémico. Aí hai tres grandes cuestións a decidir. O futuro da estrutura do hábitat rural que temos en Galicia, en que medida é viable, pensando a medio e longo prazo, pensar en manter unha estrutura con 30.000 entidades de poboación, habitadas todas elas, e cun acceso adecuado aos servizos do século XXI, todas elas. Ou, se non será necesario asumir sin dramatismo que no futuro vai haber cada vez máis situacións moi diferentes. Unha gran parte deses núcleos, eu espero que a maior parte, pero unha gran parte seguirán habitados permanentemente, outros iránse convertindo cada vez máis en residencias secundarias de fin de semana nas vacacións, a miña parroquia en Ourense é eso, xa hoxe. Outras acaban tendo un uso turístico estacional e haberá núcleos de poboación, aldeas que queden abandonadas. E isto, para min, non sería o máis preocupante. O preocupante é que queden áreas rurais completas sin unha adecuada movilización e poboación que non viva en condicións adecuadas. Pero se nos flaxelamos cada vez que saquen algún xornal concreto, que ten especial querencia por isto, noticia de que quedaron tantas aldeas abandonadas, creo que estamos desenfocando o problema. Pero xa digo que poño aquí para debatir. Segunda gran cuestión, referido ao futuro da organización territorial do noso medio rural, ten que ver coa localización das actividades económicas. E aquí a cuestión é, favorecemos a concentración de novas actividades económicas, empresariais, novas iniciativas empresariais nas cabeceiras locais ou comarcais, ou a dispersión por todo o territorio. E até onde e como equilibramos esas dúas posibles estrategias. E a terceira ten que ver coa planificación dos servizos públicos. Aquí, sempre que sexa posible, creo que se debe favorecer aos servizos a domicilio. E Galicia, nese aspecto, está a anos luz do que encontramos noutros territorios europeos. Os que temos pais, no meu caso nai, con máis de 80 anos, que necesita ir a revisión do Sintrón, isto de que cada vez que ten que ir a unha consulta, no noso caso está ben, porque de paso sirve tamén para ver xente, pero que eso non se poda prestar a domicilio é dificilmente comprensible cun hábitat disperso como que hai en Galicia. Iso debemos favorecer o máis posible, pero vai sustir unha cuestión, e é até onde podemos chegar na aproximación dos servizos á poboación. E naqueles casos en que eso non sexa posible, eu creo que hai un factor decisivo que até agora lle prestamos unha atención insuficiente, que é o desenvolvemento do servizo de transporte público no rural. Eu creo que é decisivo para favorecer ese acceso universal aos servizos públicos. Non podemos ter un centro de saúde en cada aldea, pero sí podemos ter servizos de transporte público que faciliten a aproximación da poboación aos servizos ali onde a inversa non é posible. Acabo xa. Quinto e último punto, e o sexto casi vou saltar. Necesitamos organizar as novas relacións entre poboación rural e espacio rural. E isto teño que consumir un mínimo minuto e medio porque pode sonar moi abstracto. A idea é a seguinte, a ver se consigo expoñela con claridade. Recollo aí, de todos modos, por si ao mellor está máis claro que o que eu vou expoñer. Até hai 60 anos, no noso medio rural, había unha vinculación moi estreita entre poboación rural e espacio rural, territorio. Porque os habitantes de cada parroquia, que eran a inmensa maioría agricultores, tiñan o seu sustento económico no aproveitamento do espacio agroforestal da parroquia. Isto, nos últimos 60 anos, mudou por completo. Igual que en todo o medio rural europeo, tamén en Galicia asistimos a unha separación crecente entre poboación rural, a que vive nun determinado espacio, nunha parroquia, e territorio rural, espacio rural. Por que hai unha separación crecente? Pola desagrarización da poboación rural, unha parte cada vez maior dos que viven non traballan na agricultura e moitos deles ni siquiera traballan no propio territorio. E, por outro lado, tamén hai esa desvinculación cada vez maior polo aumento da mobilidade da poboación rural. Cando eu era rapaz, o meu mundo acabase na miña parroquia. Ir
Ourense, que estaba a 17 km, para mí era unha aventura, levaba 2 horas menos cuarto o coche de línea. Entón, xa podedes imaginarvos o que supoñía de aventura. Eso se mudou por completo. Pode haber persoas que vivan nun lugar e traballen a 20 km. A consecuencia é que hoxe non hai unha vinculación estreita entre poboación rural e espazo rural, unha separación cada vez maior. E isto plasmase en situacións que encontramos e imos encontrar cada vez máis. Hoxe é posible ter un espacio rural ben aproveitado para produción agraria, forestal, convivindo cun completo despoboamento. O que sucede é que eses aproveitamentos son realizados por persoas que non viven ali. En sentido contrario, podemos ter, e de feito temos, é a situación xeral nos ámbitos periurbanos, áreas rurais cun dinamismo demográfico importante, alta densidade de poboación, sigue medrando a poboación, convivindo cun completo abandono do espacio agrario e forestal, porque son áreas puramente residenciais ou os que traballan no propio territorio fan noutras actividades. Bueno, este é un dato fundamental de cara ao futuro. Necesitamos organizar esas relacións moito máis complexas que hoxe existen entre poboación rural e espacio rural. Aquí desenvolvía un pouco máis, se queredes, só fixándome no último. Iso implica que o ordenamento de xestión do espacio rural vai exixir cada vez máis conciliar os intereses de 3 colectivos que até hai 60 anos se identificaban, pero que cada vez coinciden menos. Os residentes nesa zona, os propietarios das terras e as persoas ou empresas interesadas no aproveitamento desas terras. Son 3 colectivos, cando era rapaz eran todos os mesmos, e podía poñer nomes a todos, non? Pero hoxe, eu penso mesmo na miña parroquia, e non coinciden para nada. Quen son os propietarios das terras, quen vive ali, e quen pode estar interesado en ter algún proxecto de aproveitamento. E decía que non iba a decir o último, pero xa, postos a pasarme de tempo, a última cuestión ou proposta para o debate é que, como base para a movilización productiva das terras, que é dos elementos fundamentais que temos por resolver, necesitamos configurar unha nova relación, un novo equilibrio entre propietarios e usuarios das terras. Son partidario e defendendo fai moito tempo que necesitamos unha reforma agraria, unha reforma estructural. Por exemplo, o Banco de Terras é un instrumento modesto nesa línea, un pequeno paso. Pero o que necesitamos é algo máis potente, con ese instrumento e moitos outros. Unha reforma agraria non centrada na propiedade, temos unha propiedade distribuída de forma moi dispersa, eu non lle tocaría eso. O que necesitamos é modificar o marco que regula os dereitos asociados á propiedade da terra. En que sentido? Concedendo cada vez máis prioridade aos usuarios actuais ou potenciais das terras, sempre que os seus proxectos estén acorde coa ordenación aprobada colectivamente, os que teñan proxectos de uso de acordo co que se considera beneficioso do punto de vista do conxunto da colectividade, necesitamos priorizar os intereses deso frente aos daqueles propietarios que simplemente manteñen as terras abandonadas ou en estado de degradación productiva e ambiental. Bueno, ao final, acabo de ver, consumín 3/4 de hora, que era o tempo asignado. Debín falar tan rápido que ni siquiera vos atrevestes a interrumpir. Síntome un pouco fracasado, pero bueno, espero que non vos aburrirades demasiado, non? Bueno, Delmiro, pola parte que me toca, ter alguén que así tan preto e que de forma sutilmente vai dando pautas, dirá que pesada a moza esta que non deixa de dar cos tempos. Pero bueno, é inevitable. Escuchas demasiado blanda. No control do tempo. É que ainda non temos ese vínculo de confianza. Tranquilo que pa seguinte xa abordo directamente. Quizáis, a ver, o tema é complexo, denso no sentido de que hai información e procesar, é dicir, empezas a ver e dis, isto necesita máis de 3/4 de hora. Entón, eu xa empezo a lanzarlle unha proposta aos compañeiros de En Marea, que igual o que estamos precisando, sobre todo, vendo a calidade das persoas que veñen estos días, onte e as que temos hoxe, máis o que imos a construir agora, entre todos, coa vosa participación, pois de facer monográficos, buscar unha fórmula que nos dé un espazo de, bueno, pois vamos a debater, porque claro, a min agora teño a cabeza como un bombo, un montón de dúbidas, de preguntas, pero vamos, en 10 minutos, eu voume quedar caladiña,
darvos paso a vos, intentar, pois eso, algunha pregunta, reflexión ou consideración que teñades. Pero o ofrecemento en Marea xa yo lanzo, hai que facer monográficos ou non sei, chamadelle como que irades, porque, bueno, temos moito que aprender entre todos e todas. Animádevos agora. Pero creo que tens que falar con micro. Bueno, isto máis que unha dúbida é así unha reflexión, a ver se ti me podes aportar un pouco de luz sobre ela, non? Eu penso, por exemplo, no caso de Arzúa, non? Que é unha comarca, bueno, bastante gandeira tamén, e penso que, bueno, ali salindo, bueno, en Melide está Milulloa, que fixo esa liña de grelo desecado, produtos da horta desecados, levan moitos anos, vanlle moi ben, teceron sinerxias coa xente das algas, tamén desecan algas no seu secadeiro, que deseñaron elas mismas, son 4 mulleres. Logo teceron sinerxias con Granxa Maruxa e sacaron a liña de cosmética que está tendo un éxito, bueno, bastante potente, non? Penso, por exemplo, no Galmesano, que saltou agora a palestra. Bueno, é dicir, hai iniciativas, non, para transformar ese produto que é o leite, non? Pero, por exemplo, penso en Mazaricos, que é onde traballo, que ten moitísimas máis vacas que Arzúa. Arzúa ten un sistema máis extensivo, en Mazaricos moitísimo máis intensivo, grandes granxas, iso sí, super robotizadas, todas cunha tecnoloxía espectacular. Pero, por exemplo, como pode ser que nun sitio como Mazaricos non haxa unha soa industria de transformación? Non hai ninguna queixería, siquera, ningún gandeiro que diga, pois, poño unha máquina para que a xente colla leite fresco. Quero dicir, supoño que neses casos tamén pasaría por investir moito máis en I+D para que as persoas que teñen un produto primario podan transformar e ter maiores beneficios. E ese tamén é un xeito de crear un comercio de proximidade, non? Porque realmente é moi difícil crear un comercio de proximidade se ti non tes nada que ofrecer á túa veciñanza, non? Sí, eu que diría tanto Mazaricos, pues, Terra de Xallas, como Arzúa entrarían dentro da Galicia central ou interior e o rural vivo en canto ao uso do territorio. Con matices, porque a zona, bueno, non vou sacar aquí unha capa, pero a zona que vai do interior, que vai de Santiago de Compostela até a Costa da Morte, esas das zonas onde se ven producindo un vaciado demográfico, se un quita até Negreira, o que sigue despois, de Terra de Xalla, Mazaricos, até chegar a Muxía, e das zonas probablemente nos últimos 30 anos con unha dinámica demográfica peor, moi parecidas de montaña, porque hai menos diversificación económica, que isto ainda que haxa un uso agrario do territorio. Arzúa, probablemente Arzúa, Terrachá con Vilar, serían dos prototipos desa Galicia rural ou interior, que ten cabeceiras comarcais, locais comarcais, non vou entrar na rivalidade Arzúa-Melide, cal é a cabeceira, pero ten cabeceiras de certa... e ten un tecido económico relativamente diversificado. Eso danos as pistas. Que facer, por exemplo, o caso de Mazaricos, que facer? Alguna queixería sí que hai, non en Mazaricos, pero na Lina Pereira hai a queixería que agora está en proceso concursal, pero pode ser. Neses casos, eu non teño a receta, pero ten que ser unha confluencia entre dúas cousas. Estímulos públicos e, no seu caso, implicación pública directa para suplir iniciativa privada onde non hai, eu non sou partidario de que funcionarios sesen os que acaban montando todas empresas públicas, non? Pero sí creo que cando hai un proxecto estratégico, por exemplo, toda a industria de transformación do leite, é fundamental non só por o que produza en emprego directamente, só porque aí depende o futuro de moitos miles de familias que están na produción primaria. Entón, é o exemplo de libro de un ámbito onde teria que haber unha intervención pública para, por lo menos como elemento dinamizador. E despois é decisivo a participación privada. Eu creo que os gandeiros e gandeiras de concellos como Mazaricos, que obteñen xa niveis de renda relativamente importantes, sería moi importante que tomaran conciencia, como levo yo dicindo de fai anos, tamén o digo aquí, de que, ademais de investir moito na súa explotación en máis máquinas, era moi importante que investiran máis en proxectos que aseguren unha saída do seu produto no futuro. Con os problemas de unha caída do prezo do leite que houve hai 2 anos,
2015-2016, houve moitos gandeiros gandeiras, a través de cooperativas, que ímonos meter en proxectos de queixo, pero creo que era unha saída un pouco a desesperada, é dicir, si está o precio. Creo que debería manterse esa idea de si podemos levar a cabo proxectos industriais en pequena escala, vayamos medrando pouco a pouco, e non só como unha saída desesperada cando me pagan 25 céntimos polo litro de leite. Pero para ese tipo de comarcas son relativamente optimista, e no caso de Arzúa, que sería importante, estou dando un rollo demasiado longo, Arzúa ten un problema, é un exemplo del libro, Arzúa e os concellos limítrofes, Touro, é un exemplo del libro de ordenación do territorio. Ademais de que un o ve cando vai por ali, vos fixaderos a próxima vez que vayades en avión, cando fai a aproximación a Lavacolla, fixadevos porque máis ou menos que ven por encima da estrada desde Ourense, estrada de Lalín, e a aproximación xa está o día claro, o que ves perfectamente é a zona de Arzúa, Touro, e o que ves ali claramente son as fincas da concentración parcelaria, que se transformaron en pastos nos anos 70, 80, gran parte delas plantadas de eucalipto. Vese que son da concentración parcelaria porque son perfectamente cuadradas. Aí hai un problema de ordenación do territorio, é dicir, aí non é un problema de que o eucalipto hai que exterminar, pero non pinta nada. Aí, unha ordenación do territorio de sentido común, diría que o uso fundamental, dai ten que ser o uso, a máis, coa legitimidade de que se investiron moitos fondos públicos para facer posible o aproveitamento agrogandeiro desas fincas. Eu creo que sería, eu se tuviera que priorizar, no caso de Arzúa, priorizaría ese tipo de medida. Temos 3 palabras pedidas ali ao fondo, a compañeira aquí adiante, tiñamos ali 4. 5. Son 5 e sinto moito polos tempos. Tócame facer de mala nestas cousas, entón empezamos por ali ao fondo. Vale, grazas. Hola, bo día. Que papel deberían xogar, se ten que xogar algún papel, os grupos de desenvolvemento rural? Vou responder a cada unha? Bueno, pois sí, fago, pero tipo test. Ou a todas. Non, sí, tipo test. Eu creo que teñes que xogar un papel moi importante de cara a facilitar a movilización dos sectores locais e o proxecto do territorio. Eu creo profundamente no enfoque de abaixo arriba, no dese momento, sempre que se teña claro que esas iniciativas de abaixo arriba, nacidas do territorio, en base ao recurso do territorio coa participación da poboación local, necesitan de modo imprescindible políticas e un marco adecuado de arriba a baixo. Porque moitas veces hai a idea de dicir desde o grupo hai que arreglar todo, non? E podes arreglar todo. Os propios participantes no grupo acaban convencidos de que desde o grupo se arregla todo. A dotación de infraestructura e servizos básicos é algo que non pode depender dos grupos de desenvolvemento rural. Ten que ser algo que asegure o conxunto da sociedade a través das institucións públicas, no noso caso, a Xunta de Galicia. Entón, creo que teñen que xogar un papel importante e para iso necesitan dúas cousas que eu creo que se veñen dando de forma bastante deficiente. E cando me tocou tomar decisións sobre os grupos de desenvolvemento rural, sei que orixinou moitas incomprensións, algunhas cousas que fixemos, pero que estaban pensadas para o que vou decir agora. Para que funcione eses proxectos de abaixo arriba coa participación da poboación local, necesitamos grupos de desenvolvemento rural realmente representativos, co principio de portas abertas, e mínimamente participativos en cuanto ao seu funcionamento. Porque hai moitos representativos que finalmente acaban sendo 3 persoas como as matriuscas rusas, a matriusca grande, e ao final, iso é fundamental non só por razóns sociais, senón económicas. A forma de que o Grupo de Desenvolvemento Rural cumplan o seu papel é que os actores importantes do territorio estén ali e participen na toma de decisións, e é a forma tamén de que os recursos que hai no territorio, 4 ollos ben máis que 2, se podan plasmar en proxectos. Con esas condicións eu creo que é fundamental. Creo que, por certo, a dotación que teñen os grupos de desenvolvemento rural no actual período é algo así como a mitad ou menos da mitade da que tiñan no período 2007-2013, cando uns malvados estaban tomando a decisión sobre iso. Digo porque foi un obxecto de bastantes ataques, porque ao parecer eu estaba contra o enfoque líder. Agora, de forma bastante máis silenciosa, creo que teño un orzamento de alrededor de 78 millóns de euros, e no período 2007-2013 andaba por 150 millóns de euros. Gracias. A ver,
eu suscribo inmediatamente o primeiro deso que teríamos para seguramente un fin de semana inteiro con Edelmiro máis. Só dar tres pinceladas que me xurdiron ao longo da exposición, Edelmiro. Primeira cuestión, desde o meu punto de vista, de só 50 anos de vida que teño, é muller que fuxín do rural no seu momento e que volvín a él no seu momento. As mulleres, algunha vez, tamén teremos que poñer en riba da mesa e dos estudios que fuximos do rural non só, nin basicamente por cuestións económicas, sino por cuestións de machismo. Cando os servizos non chegan, e non chegan porque están deseñados tamén por unha sociedade machista, os compañeiros tampouco están. Entón, moitas veces temos economía suficiente, e eu vivino na Terra Chá, vale? Economía suficiente en base a unha actividade económica, neste caso de produción de leite, ou calquera outra que pudera ser, pero de produción de leite, e ali non quedaba ninguna sola muller, vale? Pero eso, era precisamente porque non estábamos dispostas a seguir aturando e, polo tanto, a seguir tendo nas nosas costas todo. Os compañeiros aínda a día de hoxe non se deron conta deso, ou polo menos unha grande maioría. Polo tanto, algunha vez tamén tenemos que abordar esa fuxida das mulleres, non? A segunda cuestión que quería así tamén simplemente comentar, non? Ti empezaches precisamente a intervención dicindo que neste momento na Galiza ni siquiera producimos os alimentos que comemos, ni siquiera os alimentos que consumimos. Polo tanto, creo que tamén deberíamos repensarnos aquilo de que a produción agraria, cando falamos de produción agraria en Galicia, seguramente todo o mundo a día de hoxe temos na cabeza a produción de leite. Entón, ao mellor igual temos que deixar de asimilar produción agraria a produción de leite no noso país, exclusivamente, ou case que exclusivamente. Porque igual aí nos damos conta que aínda nos queda moito por producir de alimentos. Bueno, os datos están aí. E, polo tanto, se nos queda moito por producir de alimentos, seguramente ainda temos moito por recuperar para o medio rural de unha economía básica centrada na produción de alimentos, de todos os alimentos que precisamos a diario, non só de leite. E non quero dicir con isto, lóxicamente, que non se produza leite. E tamén, a última cuestión que quería así simplemente poñer para ese debate de non sei cando, se organizamos, ou se organizades, o tema de que tamén temos que, ao mellor, ter cuidado co tema de priorizar aquelas ou aqueles no uso da terra, non? Porque a día de hoxe, efectivamente, coa exposición toda que aí, eu creo que fixeches dunha maneira clarísima, pois hoxe en día non son as mesmos as xentes, non? Aqueles que son propietarios, son os usuarios, e son, polo tanto, os que... Polo tanto, si priorizamos os que usan as terras, igual nos atopamos, como nos estamos atopando neste momento, en amplísimas zonas do noso país e cunha política, desde o meu punto de vista, claramente deseñada para iso, de que teñamos absolutamente todo o territorio cheo de non só eucaliptos, sino produción de biomasa e biodiésel, e ademais o biodiésel ni sequera é en forma de eucalipto, é dicir, podese producir en forma de trigo, de calquera cereal. Vale? Por lo tanto, cuidado con cando pensamos só en asimilalo ao eucalipto. E quen vai a querer usar ese territorio son precisamente as grandes empresas productoras que son as mesmas que temos hoxe en día producindo enerxía en todo o mundo. Por lo tanto, tamén temos que repensarnos aquilo de antes de priorizar a aqueles aos que lle damos un uso, o sea, lle priorizamos, o uso da terra, cuidado con quen son e para que. E tamén tendo en conta, claro, se queremos ter un territorio moi aproveitado a nivel económico, pero completamente baleiro ou centrando a poboación en núcleos moi concretos, non? Entón, non me estendo máis, era isto, só así para os debates, nin sequera para... Non vou entrar, nas dúas primeiras simplemente, que estou totalmente de acordo, de feito, cando fixen referencia ao problema da maior emigración das mozas, ao que aludín, non foi a oportunidades de emprego, senón a cuestión do acceso aos servicios. Mais que nada porque non é como digan os estudos, é que eu sigo tendo familia e moitos amigos onde a decisión fundamental, incluso para marchar parellas enteiras cos fillos, foi un problema de acceso aos servicios, cando os nenos e as nenas chegaban a eso. Sí, pero digo dos servicios que acaba condicionando o das... non é só dos servicios, é certo, pero o dos servicios acaba facendo que sobre as mulleres recaia todos os labores de cuidado que existen no ámbito familiar.
Pero, e a segunda cuestión de que non é só leite, totalmente de acordo. E que hai, por tanto, que hai moitas oportunidades para desenvolver, oportunidades de demandas da nosa sociedade de produción de alimentos que non están cobertas. Párame un minuto na última cuestión porque me interesa, e eu creo que é un tema fundamental, non? A cuestión de a prioridade usuarios propietarios das terras. É certo que, se nos priorizamos a posta en produción das terras, eu, por iso, creo que está na diapositiva, e deixo aquí, de sempre que os proxectos estén acorde coa ordenación aprobada colectivamente, que iso é claro. Se nos priorizamos o uso, a posta en produción das terras frente á propiedade, temos un risco, de que un pequeno número de grandes empresas acaben xestionando o conxunto do territorio. Nese aspecto, o feito de que teñamos case 1.700.000 propietarios e propietarias de fincas rústicas, todos os galegos e galegas somos propietarios, ou seremos en algún momento, é un mecanismo de defensa frente a iso. Ben, cal é o risco? Se nos decimos, para evitar que haxa un acaparamento e que acabe chegando por unha empresa mesmo chinesa, defendamos que a propiedade, o dereito á sociedade da propiedade é sagrado. O risco que temos é que iso vai nos levar cada vez máis a un abandono xealizado que non imos ser capaces de xestionar colectivamente, que é o problema que cada vez empezamos a tener. Entón, eu dicía, priorizar o uso frente aos dereitos tradicionais asociados á propiedade que non é un matiz, cun elemento fundamental, e é aqueles usos planificados colectivamente. Porque o uso non ten que ser de que quero facer eu aí. Eso, poño o exemplo dos eucaliptos de Arzúa, pero podíamos poñer 100.000 exemplos por todo o país. Pero eu creo que é un debate fundamental a dar, porque senón o risco que temos, polo menos na miña visión, desde seguimos tendo na cabeza, ainda que non militemos, un proxecto de país para Galicia, vimos da esquerda, e supoño que seguirei estando, non o sei. O risco que temos é adoptar unha actitude meramente defensiva. E como hai eses proxectos, eu o que defendo é manter o statu quo actual, porque o statu quo actual vai nos levar cada vez máis a ter centos de miles de problemas. Non digo que defendas ti. Entón, o que necesitamos é buscar, é dizer, como favorecer esa movilización sin que eso ninguén o entenda como que é carta blanca para que o primeiro que chega aquí con proxecto empresarial faise co control de todo o territorio do Concello. Imos con un considerable atraso, sei que temos 3 palabras pedidas, me piden encarecidamente que temos que deixalo aquí, pero aproveitando que temos a Edelmiro e agora xa temos máis confianza, as persoas que pediste esas palabras no tempo do café, por favor, trasladarlle e consultar, porque é que é polo tema dos tempos, entón temos que deixalo aquí. Tócame pedirvos disculpas, sentímolo moito, agradecerlle a Edelmiro a súa presencia.
Bueno, pois, bo día a todos e a todas. Agora comeza outra palestra, neste caso imos a falar de que desenvolvemento propón En Marea e as distintas mareas do conxunto do país. Para falar deste asunto, no que pretendemos facer unha visión de cal debe de ser o desenvolvemento económico que defendamos no espacio de En Marea, temos a dous poñentes moi importantes na materia. Desde un punto de vista máis de carácter xeral, está con nós Gonzalo Rodríguez, profesor de Economía da USC, tamén con un máster en Desenvolvemento Local e Comarcal, que fará un aspecto de carácter xeral do que debe de ser o desenvolvemento nas vilas do noso país. E tamén, en segundo lugar, intervirá Carmen Freire, socia da Asociación Lentura, ela brega, enxeñeira agrónoma e socia de moitos movimentos sociais no noso país, como é o Sindicato Labrego Galego, a Asociación Máis de Tres, Comunidades de Montes, a Asociación de Veciños, vamos, un amplo paraxe no ámbito social no noso país, non? En primeiro lugar intervirá Gonzalo, a continuación será Carmen Freire a encargada da súa ponencia. Teremos 15 minutos por cada unha das intervencións e despois, bueno, pois haberá un debate cos que aquí nos acompañades a hora de facer un análise sobre que desenvolvemento procuramos dende o espacio alternativo de En Marea e das mareas locais deste país. Ben, se me escoita, sí. Vale. Bueno, quería agradecer a En Marea que me convidara. No meu caso non pudo opoñerse a que estivera aquí. E a idea era falar de desenvolvemento local. Entón, o que quería era fixar un marco sobre o que é desenvolvemento local e como iso nos pode axudar a orientar as políticas que estén destinadas a xerar emprego, a xerar oportunidades, a mellorar en definitiva a calidade de vida que é o obxecto último do desenvolvemento. Entonces, necesitamos unha visión para interpretar isto e para poder plasmalo logo nas políticas. Indo directamente ao gran, a primeira das cousas que necesitamos é unha idea de desenvolvemento. Entón, non me vou a entreter en isto, pero sí que necesitamos ter en idea. A veces son este tipo de cousas que nos pasan desapercibidas e non nos acordamos de para que facemos as cousas. E a idea de desenvolvemento é a idea de oportunidades. Non vou a entrar na definición, pero desenvolvemento é igual a oportunidades. Donde exista un alto grado de desenvolvemento, a xente ten altas posibilidades, altas oportunidades de ser o que queira ser e de desenvolver os seus dereitos políticos. Non hai desenvolvemento sin dereitos políticos. Non me vou a entreter en esta idea, pero unha idea que sí que quería plasmar é o que hoxe chamo horror laboral, como a perda de dereitos laborais significa a perda de dereitos políticos, como a precariedade laboral nos impide tomar decisións políticas, como se non existe emprego e calidade non temos posibilidade de votar, de decidir, de exercer os nosos dereitos. E isto que chaman emprendedores, que son autónomos, significa unha forma de precarización que significa unha vulneración dos dereitos democráticos. Cuanto máis avance en isto, de peor calidade será a democracia, e cuanto máis escoitamos por mis hijos mato, e non nos preguntemos por que tengo que matar, peor será a calidade da nosa democracia. O do cariño entendemos todo, pero a obligación de facer calquera cousa ten que ver con esa precariedade. Entonces, que necesitamos? Necesitamos que a xente poda desenvolver non só unha actividade económica, sino finalmente desenvolver os seus dereitos políticos. Ben, cando eso é desenvolvemento, é oportunidades. Se unha persona nace en un sitio de poucas oportunidades, non vai a elixir que quere ser, vai a ser o que foron os seus pais e os seus avós. Non vai a elixir en que lugar quere vivir, non vai a elixir se cambia de cidade ou non, de oficio, se se casa con esta ou outra persona, non decide eso, ou se se casa con unha persona do mesmo sexo. Desenvolvemento é liberdade.
no sentido amplio, no libertad de mercado. Entón, fixado isto, hai dúas ideas que son especialmente importantes para mí sobre o que é desenvolvemento. A idea de desenvolvemento endóxeno. Hai dúas cousas que temos que ter especialmente claras. Primeira, desenvolvemento é a capacidade de liderar o propio desenvolvemento. E segunda, mobilización do potencial propio de desenvolvemento. Que quere decir isto? Que se seguimos pensando que o desenvolvemento é algo exoxenamente determinado por alguén de fora do territorio, entón estamos perdidiños. Temos pouco tempo e por entrar a saco en isto e además tendo en conta que hai compañeiros de Ferrol, utilicemos ese exemplo. Por ir directamente ao grano, é absolutamente lexítimo que desde Ferrol ou de calquer outro lugar pidamos que o Estado siga cumplindo a función de xenerar oportunidades en todos os territorios do Estado, pero o Estado está en Madrid e Ferrol está en Ferrol. E o que se pode facer desde Ferrol é controlar os recursos, liderar, mover, promover, animar os recursos que están en Ferrol. E en Ferrol non está a sede de IZAR. En Ferrol, por exemplo, están as empresas auxiliares de IZAR e o que temos que preguntarnos é que capacidade existe nas empresas auxiliares de IZAR que nos podamos facilitar, estimular, poñer en conexión con outras para que podan desenvolver as súas capacidades. Si temos empresas que fan software naval en Ferrol, temos que preguntarnos para que outros sectores poden facer software naval. Si temos empresas que fan enxeñería naval, temos que preguntarnos para que outros sectores poden facer enxeñería naval. Si temos outros sectores en Ferrol, temos que preguntarnos se podemos poñelos en contacto co Centro do Plástico e facer cousas novas, ou co Centro de Diseño. E a través de eso nos podemos controlar. E podemos controlar o urbanismo en Ferrol. E podemos permitir ou facilitar que Ferrol manteña a funcionalidade do seu centro comercial e que non dirixa a funcionalidade comercial de Ferrol el Carrefour desde París. Esa é a idea de desenvolvemento, o vamos a facer nós. Poño un exemplo que ten que ver con economía agraria e que me parece especialmente clarividente. No ano 98 fun a Francia ao Congreso de Violet, que é unha asociación de produtores agrarios de leite. E falando con un produtor ao pé dos Pirineos, me decía o tipo que estaba en 5 cooperativas. En 5 cooperativas. Estaba en unha cooperativa en Violet, cooperativa de leite. Estaba en unha cooperativa de maquinaria local en convencional. Estaba en unha cooperativa de maquinaria ecolóxica con outro produtor local. Estaba en unha cooperativa que vendía excedentes os fines de semana, coa parte que non vendían, facían queixo, outros facían artesanía e se iban todos por aí a vendela. E estaba en unha cooperativa na que entre os habitantes do pobo facían un fondo e compraban as casas que quedaban abandonadas. Porque se non as compraban eles, las compraban os parisinos que non vivían ali, iban o fin de semana. E os parisinos non necesitaban a escola rural, non necesitaban tanto ambulatorio, non necesitaban correos, non necesitaban un banco, non necesitaban un montón de servicios que eran indispensables. E les dixeron, si nós nos resolvemos este problema, non temos garantía que outros non lo resolvan. Entonces, compraban as explotacións e cando volvían rapaces novos ao rural, lle vendían a casa e lle alugaban as fincas para que puderan ir comprando as fincas progresivamente. E cada semana un dos produtores locais se iba con eses rapaces e lles axudaba a manexar o gando, a manexar as fincas. Cada semana había un tutor que se encargaba de ensinarlles que era o que tiñan que facer. Esta é a idea de liderar o desenvolvemento. Cos nosos recursos, nos asumimos eso. E se despois chega a axuda de fora, se despois ven unha inversión estranxeira, se despois ven as políticas nacionais, ou regionais, ou municipais, ou de donde sexa, benvidas sexan. Pero, como decía el viejo dicho cristiano, a Dios rogando con el mazo dando. Ese é o principio do desenvolvemento local. Si nós non o lideramos, calquer resultado que poda producirse probablemente será distinto do que nós queremos. Esa é a primeira cuestión que temos claro. Entonces, non debemos renunciar a exixir os nosos dereitos, non debemos renunciar a exixir a acción pública que consideremos oportuna en gobernos distantes, por exemplo, o de Madrid, pero poñamos a nosa parte de traballo. Entón, este é o principio que me parece máis importante fixar claro. Para que vamos a facer isto? Solo algunas ideas. O destino último de isto, que era o que quería enfatizar,
era a mellora da calidade da vida da población local. Si isto non acaba en mellora da calidade de vida da población local, pode ser crecemento, pode ser calquera outra cousa, desenvolvemento non é. Mesmo o feito de que teñamos empregos, se non son empregos que teñan garantías democráticas, non é desenvolvemento. Pode ser supervivencia, pero desenvolvemento sigue sin ser. E isto me parece especialmente importante dun catedrático portugués de Lisboa, que o desenvolvemento é un proceso de dignificación das persoas. Non só é ter un traballo, de todas as persoas, polo seu enriquecemento moral, intelectual e material, acompañado de unha amplificación paralela da participación social. Non hai desenvolvemento se nós non decidimos que desenvolvemento queremos. Ninguén pode decidirnos que temos que ser, como temos que ser. Iso é algo que temos que decidir por nós mesmos. Non vou entrar na cuestión do desenvolvemento sostible, que ven a continuación, porque iso asumimos que está dado. Ben, entón, o desenvolvemento local normalmente significa un cambio estrutural, non sempre, pero suele significar unha forma de mudanza. E unha idea moi importante, unha das que quería enfatizar, é isto que poñemos aquí, que chamamos economías externas. Entón, cando falamos da idea de desenvolvemento das economías externas, é que o modelo tradicional de desenvolvemento durante o posfordismo eran empresas enormes, que xeneraban grandes economías de escala. Esas empresas enormes cada vez van a ser menos frecuentes, as empresas empezan a externalizar, a sacar fora unha serie de servicios, e a forma de competir dos territorios é a través da cooperación. A virtude de unha gran empresa é que os costes unitarios son moito máis pequenos. Se pode lograr o mismo en un territorio a partir da cooperación entre empresas. Poñamos un exemplo sinxelo, unha gran empresa de mobles pode fabricar todos os mobles e o risco de asumir un investimento é pequeno. Nós podemos buscar a especialización a través da cooperación. Eu asumo un risco e compro unha maquinaria para facer sofás se eu sei que o que está ao lado va a comprar a maquinaria de facer mesas e o outro a de facer sillas e outro a de facer aparadores, non o sei. E cada un asume un pequeno risco, pero entre todos generamos economías de escala. A idea de competir, a idea de desenvolvemento é acondicionar o territorio para que desde ese territorio sexa máis fácil competir. Esa é a labor dos sectores públicos, acondicionar, facilitar, xenerar infraestructuras. Por exemplo, a idea de infraestructuras. Nós, en este país, pensamos que as infraestructuras son para ir de Finde a Madrid. E as infraestructuras, en ese caso, por exemplo, o AVE, quen tiña que pagalo son os madrileños. Porque é unha infraestructura para que os turistas vayan a Madrid, entón que lo paguen ellos. Sí, porque as infraestructuras son para chegar aos mercados de aprovisionamento de bens ou os mercados finais nos que queremos vender. Vale, se o mercado é turístico e vamos a ir de Finde, que la paguen ellos. As infraestructuras son para mellorar a productividade das empresas, non para pasar el rato. A labor do sector público é acondicionar eso. Se temos mellores infraestructuras, as empresas serán máis competitivas. Se temos un coste enerxético máis barato, as empresas son máis competitivas. Se temos proveedores de moita calidade, as empresas serán máis competitivas. Se temos centros tecnolóxicos, sobre todo as pequenas e medianas empresas, que son as que teñen máis necesidade de axuda pública, serán máis competitivas. Cuanto máis denso sexa a rede de proveedores, máis competitivas serán as empresas que temos no territorio. Entón, o que temos que pensar a política é xenerar ese tipo de redes. Unha parte do asunto, no que tampouco me vou a estender, é que temos que integrar ese sistema económico co sistema sociocultural, cos nosos valores, cas nosas creencias, ca nosa idiosincrasia, co noso modo de vida, co tipo de empresas, de negocios, co tipo de cousas que nós queremos ser. E co sistema político, con formas de gobernanza. É distinto ter un sistema político xerárquico que un sistema político aberto, que un sistema político cooperativo, que un sistema político participativo. Todo ese ecosistema temos que integralo para o desenvolvemento. Ben, algunas ideas que teñen que ver co desenvolvemento endóxeno. Uno, necesitamos unha especialización sectorial.
Un territorio pode ter unha certa diversidade de especializacións. Un territorio se pode dedicar a unha, dúas ou tres cousas. A partir de aí non nos dedicamos a nada. Necesitamos ter algunos vectores de especialización. Non é bon depender solo do naval, non é bon depender solo do turismo, non é bon depender solo da industria del calzado, é igual. Necesitamos unha certa diversidade de especializacións, pero temos que ter claro cual é o motor, cual é a actividade que é capaz de arrastrar moitas máis actividades relacionadas. Esa é a cuestión que temos que buscar. Necesitamos unha idea de circunscripción territorial. O desenvolvemento se produce en territorios concretos, marcados por unas relacións concretas, e a idea de proximidade é a idea entre a que os axentes poden interactuar. Interactuar significa que podemos ir a unha universidade próxima e pedir información ou saber que investigan. Ou podemos ir a un produtor próximo e dicirle, e tú, cando tes esta plaga, como a resolves? Iso é proximidade. A pequena escala ou a gran escala é ter a quen recurrimos. Como resolvo este problema? Compraches esta maquinaria? É imitar. A idea de proximidade, o importante da innovación non é a innovación en si mesma, é a difusión. E entón é poder ver as bateas, se vos fixades, teñen todas a mesma, son idénticas. Por qué? Porque non hai portas, porque uns miran, este fai a batea así, pon 6 flotadores, funciona mellor, eu poño 6 flotadores. Este coloca as cordas así, eu coloco as cordas así. Este deixou de usar esparto e empezou a facer as cordas con nylon, eu fago o mesmo. Eso é a idea de innovación, aprendemos dos outros. Entón, por eso a proximidade é importante, permite a difusión, permite o contacto, permite reducir o que chamamos os economistas o coste de transacción. Sei se un proveedor é fiable ou non é fiable, por exemplo. Entón, existe unha circunscripción territorial. Existe normalmente unha organización flexible da produción, que, en contra do que creen os neoliberais, non se refire a que exista traballo precario, porque iso non é nada flexible, porque no traballo precario, por exemplo, nin o empresario nin o traballador ten incentivos para formarse. Está relacionado precisamente coas oportunidades. En un territorio, cuanto máis dinámico, máis a xente asumirá riscos, máis disposta estará a salir dunha empresa e decir, isto que non fai a miña empresa o podo facer eu, esta oportunidade que non detectou a podo aproveitar eu, e saber que se fracasa pode atopar traballo en outro lugar. Entón, flexibilidade e oportunidades, non é restricción de dereitos. Canto máis oportunidades seramos capaces, cuanto maior sexa o colchón, canto maior sexamos capaces de darlle garantía a xente, maior capacidade terá de tomar novas iniciativas. Normalmente está vinculado cas pymes. Por que son importantes as pymes? Unha das importancias das pymes é que están en todo o territorio. As grandes empresas non, pero as pymes sí, están nos territorios rurais, periurbanos, urbanos. Por tanto, cando facemos políticas cas pequenas e medianas empresas, facemos políticas para todo o territorio e defendemos o que antes se chamaba democracia espacial. E estas empresas son empresas arraigadas, son empresas que montan unha nave donde teñen unha finca e viven donde están a súa familia, donde os seus fillos van ao colegio, donde teñen raíces, enraízan a economía. E se son proveedores de calidade de grandes empresas, enraízan as grandes empresas. Entonces, ese é o objetivo da política, a través das pequenas e medianas empresas, enraizar a economía. Normalmente, moitos destes sectores parten do emprego intensivo do traballo. Casi todo o que chamamos distritos industriais parten de un emprego moi intensivo do traballo. Había un economista, un sociólogo madrileño que falaba de distritos e detritos. Aqueles que siguen cargando o coste da competitividade en costes ambientais ou sociais pasan de ser distritos a ser detritos, non teñen futuro, ao final morren. É o caso dos distintos distritos do textil que van existindo por todo o país. O textil empeza en Cataluña a finales do 19, a fronteira europea, e se vai estendendo a revolución industrial, e cando os salarios non dan máis de sí, pasan a Valencia, e cando os salarios non dan máis de sí, aí está Amancio Ortega en el lugar oportuno, en el momento oportuno, para seguir competindo con salarios baixos, hasta que finalmente non dan máis de sí. O textil colapsou porque a única idea que tiñan de competitividade era pagar pouco. E iso, o futuro que dá é a produción en China. Cooperación e competencia é unha das ideas fundamentais. Hai varios pares de ideas que son fundamentais para desenvolver aquí.
Os competidores reais son os que están no Quinto Pino. Os nosos, os que están ao lado, son cooperadores posibles. Podemos cooperar para montar un centro tecnolóxico do calzado ou da agricultura, ou o que fan en Lentura maravillosamente de como produtores locais se organizan para ser capaces de suministrar o mercado. Podemos cooperar para investigar sobre ese mercado, podemos investigar sobre técnicas, podemos crear servicios técnicos. A capacidade de cooperación que reforza a nosa productividade é brutal, pero logo hai que salir ao mercado e competir. Logo vamos a París, ou a Pekín, ou a Nova York, ou a donde nos dé la gana, ou a Madrid, e competimos con outras personas. Entonces, nada de competencia es malo, demasiada competencia es malo, e necesitamos definir unos espacios que sexan de cooperación e unos espacios que sexan de competencia. Necesitamos utilizar o coñecemento que está nos territorios, o coñecemento tácito. Esa xente, por exemplo, cando vas a falar ca xente do mar, o modo que distingue os peixes, o modo que distingue as artes, o modo que distingue os lugares de pesca, todo un coñecemento tácito que non se pode trasladar, non te podes levar eso a China, ese tipo de coñecemento, ese detalle, como coñecen o medio, como coñecen os materiais, como coñecen os recursos. Ese é un coñecemento sobre o que hai que construir e cuyo uso hai que reforzar, acelerar con coñecemento formalizado, co que ven das inxenierías, co que ven das universidades, co que ven das consultorías, co que ven a veces de outra xente que está próxima e que ao mellor coñece o mercado. Esta é unha idea fundamental na que estaba pensando antes. Moitas veces, cando falamos de desenvolvemento agrario, ocurre que decimos os produtores agrarios debían comercializar. Ben, correcto, pero hai que saber comercializar e non o mundo o sabe. E hai que coñecer as oportunidades e non todo o mundo as sabe. Entonces, en non poucas ocasións te atopas con que quen controla o recurso, quen vive no territorio, quen o mantén ali, quen é responsable de eso valioso, un recurso turístico que todos queremos de disfrutar, non é quen é capaz de explotalo, sino o guía turístico que vive na gran cidade turística a 100 kilómetros, que leva os turistas e que coñece o mercado. Bueno. Entón, non sempre o que está máis cerca de recurso ten esa capacidade, entón necesitamos poñer en contacto, crear os mecanismos de abrir o territorio, de coñecer ese mercado, de aproximalo aí, crear os interfaces, os intermediadores que permitan a ese territorio comprender por sí mesmos eses cambios e as tendencias e, por tanto, como necesitamos abrir ese territorio. É importante aunar a tradición en ese sentido e a innovación, o que nós sabemos facer e é o que nos caracteriza con aquelo que permite satisfacer mellor novas necesidades. E é importante a capacidade exportadora. Non en términos cuantitativos, necesitamos exportar o 75% dun dato. Os países avanzados exportan menos que os países menos avanzados. Os países avanzados non chegan ao 25% de exportacións da súa produción. En cambio, o Ecuador ten moito máis. Os países avanzados desenvolven mercados internos potentes. Entón, a importancia da apertura exterior non é que teñamos que exportar moitísimo, sino que temos que estar onde se producen os cambios de tendencias no mercado. Temos que interpretar que está pasando e interpretalo o máis cedo posible para adaptarnos o máis cedo posible a ese tipo de cambios. Ben. Entón, unha idea moi importante é especialización sectorial e outra creación de externalidades. Aquelo que a empresa fai internamente, esta idea que temos aquí, como distintos engranaxes. O importante non é esta fábrica que está aquí, haga lo que haga. O importante é que para que esa fábrica sea competitiva, resulta que hai un proveedor de neumáticos, de gomas, de tecnoloxía, de consultoría, de abogados, de comunicación, de, que cousas que podan necesitar, que é fundamental para que eles sexan competitivos. E para que esta fábrica non se levante e non se vaya a calquera outro lugar, o importante é que estes sexan imprescindibles para eles. Esta é a xeración de externalidades. E hai dous tipos de externalidades que distinguimos moi rapidamente. Unas son as economías de localización, as que son puramente empresariais, e outras son as economías de aglomeración, centros urbanos que proporcionen servicios, porque resulta que necesitamos hospitais, necesitamos
bons colexios, necesitamos bons centros de saúde, necesitamos bons servicios lúdicos, necesitamos poder vivir, disfrutar, sentirnos contentos en ese territorio. Nas zonas rurais, por exemplo, como ela ben decía, é fundamental, non é só ter un traballo, é poder vivir e exercer todos os nosos dereitos en esas zonas rurais. Se non somos capaces de proporcionar proxectos de vida, non proxectos laborais, proxectos de vida, non conseguiremos dinamizar esas zonas rurais. E quanto levo de tempo? Vale, pues entonces vou ao final de todo e me vou a centrar en isto que temos aquí. Isto é unha caracterización de territorios. Entón, isto nos axuda a ilustrar o que estamos buscando. Por poñer exemplos rápidos e non consumir máis tempo. Estos son a maior parte das zonas rurais do noso país. E entón resulta que en esas zonas rurais hai un taller de aluminio, hai unha maderera. Ao mellor alguén ten un viveiro e produce flores. O importante desto é que non existen relacións entre ese tipo de empresas, non hai especialización, cada un é de su padre e su madre, está moi ben, hai un empresario en Ribadavia, hai unha empresa que fai ataúdes, pois está fenomenal e é moi competitiva e tal. O problema é crear estas densidades. Se nós estamos en esta situación, o obxecto da política é como chegamos a esta, como na cadea de valor, que é máis ou menos o que representa aquí, podemos empezar a facer conexións. Qual é a empresa que suministra algo que é fundamental e mellora a competitividade? Qual é o servicio que pode axudar? Como empezamos a crear redes? Isto se parece bastante, por exemplo, á economía das Rías Baixas, onde están a miticultura ou a pesca ou outras empresas así, que para producir eso resulta que necesitamos empresas de cabos e redes, necesitamos empresas de madeira, necesitamos brokers que vendan o peixe, necesitamos empresas de frío, necesitamos empresas de transporte, e o que podemos empezar a pensar é que tipo de servicios podemos ou actividades empresariais podemos introducir en ese territorio que nos axuden a reforzar isto. Isto normalmente é unha gran empresa que ten escasas conexións co territorio, por tanto, se estamos en esa situación, a seguinte é como podemos vinculalas aquí. Isto típicamente é Alcoa, non ten ninguna conexión co territorio e é bastante difícil, no noso caso, garantizar a continuidade de Alcoa en ese territorio, en estas condicións. A cuestión sería movernos hasta este cuadrante, e se estamos aquí e podemos chegar a este, fenomenal. Isto claramente podría ser algo máis parecido a Citroën. Entón, queremos que Citroën siga en Vigo. Por certo, eu direi que para que Citroën siga en Vigo non é unha mala noticia que algunhas empresas se foran a Portugal, porque iso garantiza que siguen no territorio e que determinadas industrias se prestan desde ese territorio. Entón, por moi duro que sexa e por moito que nos doa que estén ali, que non estén aquí, sigue sendo bo que o clúster de proveedores de Citroën siga sendo o máis denso posible, porque nós o que queremos é que efectivamente isto se densifique o máis posible. E Citroën permanecerá en Vigo, ou existirán servicios en Vigo, na medida en que exista un gran número de empresas, centros tecnolóxicos, empresas especializadas, proveedores sofisticados. E por último, e remato ca última idea, en algunos casos esta empresa se irá, pero se estas redes son suficientemente densas, esta empresa de aquí, ou esta de aquí, ou esta de aquí, ou este sector de aquí, pode ser aquel que dé o paso a unha economía terciarizada. En Vigo, por exemplo, hai proveedores do naval, Ibercisa, que produce o que os mariñeiros chaman maquinillos, que son esos tornos para subir os cabos desde o fondo, exporta o 80% da súa produción. Entón, en determinado momento, temos que empezar a pensar que a industria clave para nós xa non é esta, sino é un clúster de industrias relacionadas que partiron de ese sector original. Entón, esta é a política de desenvolvemento, e é unha política de ir tecendo redes e ir facendo, finalmente, que o territorio, que o proceso industrial, o proceso de desenvolvemento este liderado polo territorio e non por unha empresa. En estes casos de aquí, sobre todo en donde temos unha gran empresa da que é dependente do territorio, a empresa é capaz de absorber a lógica política dese territorio. Se eu me vou colapsades, ben, lo que quieras, que queres, que necesitas, que te regalemos la luz, te regalemos la luz. 400 millones de euros al año para que tú... 400 millones de euros al año. Pero eso
absorbe a lógica política, nega a lógica de desenvolvemento dos territorios. Cuando está aquí e dices, macho, si tú te vas de golpe, todos estos proveedores competitivos no se poden ir contigo inmediatamente. Hai un valor no territorio que queremos compartirte contigo, pero tú tens que estar aí no territorio. E hai unha man de obra especializada, e hai un coñecemento, e hai unhas relacións, e hai un prestixio por estar en ese territorio. Isto é o que temos que traballar. E aquí, en estes casos, é o territorio o que dirixe a lógica do desenvolvemento. Entón, esta de búsqueda de redes é, en definitiva, o que ten que orientar a nosa dinámica de traballo. Perdón por estenderme e moitas gracias. A ver se non toso no medio, disculpádeme se é así. Procurarei acordarme e aportar. Ben, bueno, pois antes de nada, bos días e, por suposto, as miles de grazas. Neste caso sí que foi algo do que tes a culpa. Moitísimas grazas porque, bueno, pois porque eu sou unha persoa que, bueno, que nada, que o único que podo aportarvos aquí é pois unha experiencia pequena ou grande, dependendo do que sean 50 anos de vida, pero é o único que pode aportarvos unha experiencia e unhas reflexións en base a esa experiencia. Eu, máis que unhas reflexións, parecíame, ou polo menos falando con Gonzalo, parecíame que o que podía aportarvos hoxe aquí é algunha esperanza. Algunha esperanza porque, como moi ben decía ela cando me presentaba, pois unha leva eses 50 anos participando na súa vida en diferentes sitios, en diferentes tribus, como decía onte tamén Beiras, non? En esas tribus, na medida en que nos imos escoitando, venseña nos partidos, venseña nos movimentos sociais, venseña nos movimentos asociativos, culturais, etc., etc., pois imos construindo este país, non? Entón, eu creo que o único que espero poder aportar hoxe aquí é que a idea de que escoitándonos, escoitando este país con centos ou miles de tribus que aínda temos organizadas, ás veces moi visiblemente e ás veces nada visibles. Escoitándonos, seguramente teñamos moitas máis claves de isto que tamén pois persoas, non? Pois como Edelmiro, como Gonzalo ou como outros compañeros ou compañeiras, non? Que o expoñen e que a todo o mundo nos fai pensar moitas cousas, pero seguramente escoitando todas esas experiencias ou percorridos que ás veces nin siquiera como diría, nin siquiera se poden verbalizar dunha maneira moi clara, moi fluida, non? Pero que se nos centramos en ver efectivamente o percorrido vital, o percorrido, o que decía onte ao final tamén Beira, non? Se nos centramos en escoitar, en reflexionar sobre ese percorrido vital desas centos ou miles de personas aínda a día de hoxe habitando en tribus, seguramente tiñamos moitas máis ideas para iso que nos xunta hoxe aquí, que é un pouco neste momento ver que idea de desenvolvemento. Bueno, pois eu só vou aportar un pequeniño grau do que no noso caso acontece. Digo no noso porque por aí está parte da miña tribu, neste caso a tribu máis cercana que teño que é na miña casa tamén. Entón, eu quería, bueno, e despois espero acabar, así o tempiño que teño, precisamente dándovos esa idea de que as tribus somos moitas e estamos organizadas, aínda que non nos conozades, pero estamos organizadas, Entonces, igual, ao mellor, hai que pensar en ver como nos imos coñecendo, non? A primeira cuestión é un dato que quería simplemente reflexionar a raíz del, non? En Galiza, creo que andamos en torno a uns 3 millóns de habitantes agora mesmo, non sei, a xente que estades nos datos máis actualizados, seguramente o tedes millor, non? Eso supón, poñéndolle unhas 4 persoas por casa, aproximadamente unhas 750.000 familias. Eu podo vos dar un dato real, porque é o meu dato, e non me ides a discutir ninguén, que unha casa labrega, é dicir, unha casa na que
unha persoa, a lo menos, adica o seu tempo de vida a todos os cuidados de todo o que é unha casa labrega, que non é só producir alimentos, e a outra persoa, de unha parella, digamos, adica a outras actividades, normalmente ou fora da casa ou de medio tempo ou unha parte do seu tempo e non exclusivamente o que está na casa. Bueno, pois, unha casa labrega podemos alimentar a unhas 10 familias, vale? 10 familias coas súas correspondentes 4 persoas por familia de término medio, estou poñendo, de acordo? Eso significa que neste país, se facedes os números, eu teño os feitos aquí diante, fixenos ali nun curruchiño, neste país, unhas 75.000 familias ou casas labregas faríamos falta neste momento para alimentar a nosa poboación. E antes, cando intervía Edelmiro, por eso facía precisamente a puntualización Edelmiro, porque alimentar non significa só comer leite ou carne. Non? Todo o mundo sabemos, verdad? Significa comer un amplio abano de alimentos que, por cuestións de territorio, por cuestións climáticas, por cuestións edáficas, non? Podemos producir neste país. Non estou falando, lóxicamente, nin do cacao, nin do azúcar, sino do que podemos producir neste país. É un amplio abano de produtos, verdad? Vale. Esas 75.000 casas labregas das que falo, que son necesarias para alimentarnos, pódenos dar unha idea de que, bueno, que os recursos poden usar esas casas ou que necesitan usar esas casas para alimentar a poboación galega, estou falando. Xa sei que podemos salir de Galiza a vender as nosas producións, o que antes tamén, pero só estou poñéndovos un exemplo real de o que moitas persoas pensamos que tamén é desenvolvemento e que tamén poderíamos poñer como unha posibilidade, non? Nas apostas políticas, non? Bueno, pois unha familia labrega aproveitamos de media para producir todos eses alimentos para toda esa poboación unhas 4 hectáreas, vale? Por casa, por familia, sí? E algún xa estará pensando que tamén sabemos desto, bueno, pero 4 hectáreas non chegan nin para ter dúas vacas, bueno, dúas sí, pero non máis. Vale, estou falando de unhas 4 hectáreas sin gando maior, de acordo? Sin vacas, polo tanto, ou cabalos, vale? Estou falando de todo o resto de alimentos, é dicir, desde carne de todo tipo, de aves, de coellos, de porcos, de ovellas, de cabras, e todo o que son transformados deses alimentos e todo o que son alimentos vegetais, vale? Froitas e verduras de todo tipo, frescas e transformadas. Ben, que se poden, ou neste momento, vamos, nesta experiencia que vos estou contando, que organizan a súa venda basicamente en circuitos cortos. E digo basicamente ou exclusivamente, prácticamente, vale? Circuitos cortos que poden ser de venda directa ou circuitos cortos que poden ser a través de comedores públicos, comedores escolares, comedores de centros de residencias, de centros de día, non digo hospitais porque non temos aínda exemplo, pero fora daqui sí que os temos, ou que organizan a súa venda en pequeno comercio, vale? Local, ou turismo local ou comarcal, e tamén, por suposto, en familias, vale? É dicir, a venta directa tamén forma parte deses circuitos cortos, non? A venta directa a familias que consumen. Esta familia labrega, ou estas familias potenciais labregas, que estamos falando dese posible desenvolvemento, con unha aportación de os 3 millóns de habitantes redondeados que dicen, e polo tanto esas 750.000 familias das que falábamos, aportando o que antes dixo Edelmiro que me pareceu moi importante, da súa economía, é dicir, do seu diñeiro que ganen por o produto ou servicio que fagan, que vendan, aportándolle 50 euros semanais a estas familias labregas, resulta que temos un tecido ben próximo, ben organizado, ben palpable, ben coñecido, ben con relacións de cooperación, no que podemos vivir canta xente. Canta xente en un medio rural no que ademais asentemos, no que ademais volvamos, no que ademais recuperemos non esa Galiza precisamente de fai 50 anos ou 30 anos ou incluso algo menos, sino que precisamente recuperemos esa idea de que en Galiza é posible
faceremos desenvolvemento, seremos actores e actrices dese desenvolvemento en base a algo básico que necesitamos. Calquera pobo, acaba de comentarlo tamén Gonzalo, que é non externalizar nin as nosas persoas, non exportar nin as persoas, nin os produtos, nin os servizos, nin os bens que producimos, sino que hai que producilos precisamente para algo básico que somos nós, o noso propio pobo. Sí? Bueno, pois todo eso, se o acompañamos, digo acompañamos porque eu vedes que estou centrando en o medio rural, vivo económica, social e ambientalmente, vale? E medioambientalmente, estou centrando en unha idea básica de desenvolvemento en base a algo básico que é a comida. Algo básico que son as relacións para podermos termos comida aquí e noutras latitudes do mundo. Exportaríamos tamén eso. Bueno, pois isto que vos estou contando non é algo que este escrito en moitos libros, non é algo que estea neste momento debatíndose en casi ningún sitio. Algúns empezan xa, fai algúns anos, a falar, a teorizar e a mirar cara as tribus. E aquí temos un exemplo. Digo por centralo nel, pero temos por aí máis exemplos de compañeiros e compañeiras, perdón, compañeiras ningunha coñezo, compañeiros que tamén están, por exemplo, na universidade ou nas universidades, teorizando sobre isto e mirando as tribus que habitamos este territorio. Entón, bueno, pois non os vou nomear a todos porque, bueno, tampouco son tantos, pero algúns empezan. A donde quero ir con isto? Quero ir a que hai seguramente discutibles moitos, moi posibles modelos de desenvolvemento. Agora, empezando pola propia investigación e continuando por as redes de saberes que neste momento tamén están organizándose neste país, de saberes precisamente tradicionais, de saberes que lograron traer ata día de hoxe algo básico que é o alimento, é dicir, de como cultivar, de que variedades cultivar, de como facer, de como relacionarnos, de como aproveitar o uso dos recursos en común ou a maquinaria ou o que seña. Bueno, pois, esa rede de saberes está tamén a día de hoxe no medio de nós, que sepades que hai tribus de sabedores e sabedoras que estamos neste momento neste país, vale? Tratando con esa idea precisamente de pensar que eso tamén forma parte do desenvolvemento. Funos anotando tamén, porque senón igual se me esquecían, entón entón a noite e hoxe pola mañá fun facendo un repaso. Mirade, hai redes de persoas en este momento neste país que entenden que os comedores públicos son sitios donde efectivamente deberíamos centrar unha parte importantísima do noso desenvolvemento rural, do desenvolvemento económico, e non só do rural, sino tamén o que ten que ver con o desenvolvemento da saúde, o desenvolvemento cultural, verdad? O desenvolvemento mesmo das relacións, que temos completamente cortadas, que temos completamente esnaquizadas entre as persoas. Cantos aquí ou cantas aquí nos coñecemos para poder interactuar no noso territorio, na nosa pequena comarca? Eu acabo de coñecer esta muller. Sí? Bueno, pois nos comedores escolares, por exemplo, estánse establecendo e tecendo redes para algo tan básico como isto que vos acabo de escribir. Non só para darte de comer aos rapaces e rapazas, que xa é importante, con produtos da súa comarca, que xa é importante, sino que significa todo un proceso educativo, mesmo nas aulas, do que aprendemos, do que ensinamos, de como ensinamos, do idioma que temos, da cultura que temos, etc. etc. E iso todo moitas veces a través de algo parece tan obvio como darlle de comer aos rapaces e aos rapazas, non? Bueno, pois iso tamén está sucedendo, que o sepades. Hai outra rede, eu creo que un pouco foi a que nos empezou a xuntar a moita destas tribus, que é a necesidade que temos, que tiñamos e que temos, de efectivamente, como tamén decía Delmiro, de que se nos pague o noso traballo. Esa rede empezamos a constituíla con moitos traballos, digo, e ainda a día de hoxe somos completamente alegais, porque a legalidade é algo, bueno, non volvo a contar a vos, somos completamente alegais, pero esas redes difíciles, pero que cada vez
foron poñéndose máis en esa demanda da sociedade, do conxunto da sociedade, que era ter un tecido de redes de mercados locais, ou ben en prazas, ou ben en mercados de rúa, ou ben tal. E a día de hoxe, eu que fai como 17 anos, non, Figue, que estamos por aí rulando na nosa horta, na nosa propia horta, ca nosa familia, fai 17 anos, o debate que na nosa casa tiñamos era e como é que efectivamente vamos a ir ca carne dos nosos polos a algún sitio que non nos fagan zaca, é dicir, que nos meta unha multaza, para entendernos. E como vamos a facer mercados locais onde todo eso estea, efectivamente, que non teña que telo debaixo da mesa, ou que non teña que andar con eso escondida como se fora algo pernicioso para todo o mundo. Bueno, falo da carne de polo, como falo dos ovos, como falo de tantas cousas, verdade? Bueno, pois, organizarnos en mercados locais, mercados, pois, desde, non sei, no Sachos á Rúa, no Barbanza, até o Lusco e Fusco en Santiago, até o mercado da Praza de Bastos, o mercado da Terra en Lugo, até, eu que sei, o Catro Ponlas aquí en Pontevedra, é dicir, cantos coñecemos xa? Pois fai 17 anos iso era impensable, sí? Mesmo discutíamos na propia casa, no propio máis tal, no, como vamos a ir aos mercados locais? Se iso era cousa, ademais, das nosas aboas, de 4 ideas que ademais tiñamos de que aquilo era todo pernicioso, estaba cheo de non sei cantas cousas, estaba no chan, e é certo, por qué? Pois porque precisamente formaba parte desa idea de que todo o que sea noso, todo o que sea desenvolvemento endóxeno, polo tanto, desenvolvemento que as persoas creemos que é importante para a nosa vida, desenvolvemento das economía está fora do mercado, e digo máis, desenvolvemento centrado en aquilo que as mulleres levamos elaborando anos e anos e anos e anos que non queremos depender. E isto non o decimos hoxe en día as mulleres que podemos ir por aí con máis, ou os homes, non? Que podemos ir por aí con máis bandeiras feministas. Non, isto leva defendendo nosas aboas, nosas bisaboas, as nosas nais, as nosas tías, etc. etc. Detrás de toda esa economía, hai, aínda que non teorizada, empezamos a teorizala nos últimos 20 anos seguramente, pero hai toda unha idea de que a economía de mercado non me vale para sustentar a economía real das casas, das familias, do meu territorio, da miña aldea, da miña parroquia, non me vale. Por qué? Pois porque acaba sendo, ou que acabou sendo, o desenvolvemento precisamente de producións para o gran mercado, de producións de leite, basicamente, desfacendo precisamente as casas nas que xa non se producen nin as patacas moitas veces, non? Porque hai que producir máis, cada vez máis para ese gran mercado que é o do leite, por exemplo, non? E digo, xa sabedes, as persoas que coñezades un pouco a miña trayectoria non é porque non crea que non haxa que producir leite, todo ao contrario, pero seguramente temos que repensarnos o leite como centro do desenvolvemento económico que aínda a día de hoxe, pois moitas veces seguimos pensando, ou o forestal, por exemplo. Vale, redes de mercados locais, vale? Que a día de hoxe tamén estamos xa formando redes. Redes de produtoras e produtores, por suposto. Que sepades que estamos organizados, en todos os territorios, en todas as comarcas. Eu estou farta non, estou encantada, pero estou farta xa de recorrer todo o país, e máis cando no Sindicato Labrego Galego precisamente estaba traballando directamente día a día, e ademais facíamos unha aposta clara porque en todos os territorios, en todas as comarcas deste país, mesmo naquelas máis lonxanas, houbera precisamente un tecido, un pequeno tecido, pero tecido co que se poida, e iso é o que está moitas veces atraendo novas persoas, porque hai alguén ali, e porque hai alguén ali, e non só está naquela parroquia, sino que cada máis está conectado na súa comarca con alguén máis, e tamén está conectado na Galiza con alguén máis. É tan importante recuperaremos as relacións entre as persoas para podermos desenvolver todo isto que para min é o básico. O básico. Mais recentemente, e non por iso menos importante, tamén estamos por aí adiante establecendo xa redes para podermos transformar, feitas por nós, desenvoltas por nós, con recursos públicos, pero feitas por nós, redes de transformación de alimentos. Isto tamén é todo ilegal. Todo, vale? A transformación de alimentos é completamente ilegal neste país. A transformación de alimentos, claro, das nosas casas e feitas por nós. Non estou falando, lóxicamente, das transformacións que xa coñecedes industriais, non? Bueno, pois hasta eso nos dimos conta que dixemos, veña,
No seu momento houve un intento, e miro para ali outra vez para Edelmiro, porque ele menos sabe, ao mellor algunhas, ou moitas das persoas que están aquí tamén non sabedes, que houve un intento para poder facer precisamente unha legislación que cubrira a transformación de produtos caseiros, a elaboración de produtos caseiros, sí? Eso non foi posible no seu día, entre os anos precisamente do bipartito. Non foi posible. Non vou entrar agora nas razóns, vale? Non foi posible. Bueno, pois, a día de hoxe, pasados ben poucos anos, non máis de 12 ou 15 anos, resulta que tamén hai persoas que entendemos que temos que darlle outra vez un pulo a iso e volver a centrar nas nosas comarcas a nivel comarcal algún tipo de pequenas estructuras xestionadas polos axentes, polas persoas, digo, non digo só polos labregos, sino polas persoas que vivimos neses territorios, para que eso tamén nos dea outras posibilidades, e outras posibilidades que tamén poidamos poñer en eses mercados que seguimos a pensar que non teñen por que estar nin na China, nin en Nova York, non sei que. Podrían estar, pero se ainda temos que alimentar a todo un país. E os correspondentes países veciños tamén teñen que alimentar aos seus ciudadanos e ciudadanas, non? Por lo tanto, aquilo que tamén nomeabas ti, Gonzalo, a cooperación frente á competencia, esa competencia libre da que sempre escoitamos falar, pero que nunca foi libre, por suposto. Vale. Bueno, tiña aquí apuntado a rede de investigación de investigadores, e digo investigadores, porque non coñezo a ninguna muller que se dedica a isto, xa vos vale. Digo non porque teñas vos a culpa, sino porque que algo no entorno haberá. É moi importante ese tecido social do que falaba tamén Edelmiro antes, e esas tribus das que falaba onte, Beiras, no último momento da súa intervención, que é a demanda social real do que queremos para este país. A demanda organizada, polo tanto, de consumidores e consumidoras que non só fan papel de consumir, de comprar, sino que tamén fan papel de dinamizar todo isto. ¿Sí? Eso tamén está sucedendo. Vale. Só quería acabar con unha cousa. Os alimentos, desde o meu punto de vista, siguen sendo a produción de alimentos, para entenderme, siguen sendo a peza central na actualidade, de maneira coordenada con esa demanda social que demanda ese tipo de alimentos, e non só de comida, sino tamén de alimentos e servizos, de o medio rural. ¿Sí? Bueno, pois, coordenada con esa sociedade, esa produción de alimentos, bens e servicios desde o rural, primeiro, eu creo que sigue sendo o eixe central de desenvolvemento deste país, e segundo, é a idea que quero acabar, escoitémolo ou non desde En Marea, escoitémolo ou non desde organizacións políticas de outro signo, escoitémolo ou non, a xente vainos por diante. A xente vainos por diante. Menos mal, efectivamente, menos mal. Menos mal, porque senón a estas alturas, con todo o que leva sucedido nos últimos 50 anos neste país, seguramente ao mellor non estuveramos aquí, ni siquiera podendo falar desto, que senón que teríamos todo feito precisamente a día de hoxe, ou ben un eucalital, ou ben un territorio para a produción de biocombustibles, que é no que estamos hoxe en día, ou ben un territorio no que, bueno, pois poidamos seguir emigrando e comprando todo tipo de alimentos e pagándolle todo tipo de servizos ás empresas que xa viron tamén precisamente pola falta dese apoio público ao negocio tamén dos servizos. Por iso eu antes tamén, cando Edelmiro che decía ou comentaba aquí que o abandono das mulleres non tuvo que ver co tema da falta de oportunidades económicas, sino precisamente coa falta de entendemento por parte do conxunto da sociedade, homes e mulleres, de que os servizos non eran cousa nosa das mulleres. A atención á vida e á economía non era cousa nosa das mulleres. Non queríamos seguir, nin queremos, soportando
esa idea de que o que unha muller non fai, págase con un servizo ou dase con un servizo público. Ata que non interioricemos que efectivamente os coidados e, polo tanto, a economía son cousa de unha sociedade no seu conxunto, dificilmente imos a poder resolver o tema dos servizos no rural, creo eu. E nada máis, que sepades que está sucedendo e que todas estas tribus existen neste país agora mesmo. Facendo desenvolvemento, claro. Bueno, ahora abrimos un coloquio. Quen quere facer algunha aportación, dúbida, pregunta, reflexión? Ninguén. Deixáchetelo moi claro todo. Sí. Ana quere. Bueno, bo día. Eu quería falar ou reflexionar e tamén trasladarlle unha pregunta a Carmen, non? Bueno, agora estuveches falando de que as tribus existen, de que son moitas no país, pero eu teño a sensación de que para a maior parte da sociedade son completamente descoñecidas, non? Bueno, teño que decir que fui unha nena sin aldea, sin terras, e que a miña primeira interacción coa terra real foi con esta muller, que foi a miña profesora dunha horta urbana no meu concello que é Ames, non? E para min é unha muller a que admiro moito e que para min ten un valor moi importante. Pero como a min hai moita xente que xa non ten esa relación co rural. Os meus abuelos xa non tiñan terras, no meu caso, non? Entonces, hai moita xente que non lle dá ese aprecio ao rural, que non ten ese interese por un rural vivo como que nos defendemos, en moitos casos por un descoñecemento, non? Pois de todas estas cousas que nos plantexamos e que para eles non existen porque non as viviron nin ninguén llas achega, non? Entre as cousas que estamos falando onte e hoxe, as estamos enfocando un pouco no ámbito local, non? E no municipal. Eu sei que tú traballas nunha cooperativa que é Lentura, que si traballa a nivel municipal co Concello, e falábamos desa rede de comedores escolares municipales, no que tamén Ames está inmerso nun programa, non? Que dá a coñecer ese outro xeito de produción e que traballa non só cos nenos, sino tamén coas familias, como tú comentabas antes. Pero eu creo que dende a institución local se poden facer moitas cousas para visibilizar e dar a coñecer ese traballo que vos facedes, e en realidade un traballo non para darvos a coñecer a vos, sino para facer país e realmente ser transformadores, non? Desde a institución local. Entonces, gustaríame saber cales son que accións pensas que poderían desenvolverse dende a institución local, xa que aquí hai moitos compañeiros, concelleiros, concelleiras, que igual algúns non son hoxe, pero agardamos que sexan despois de 2019, e como eles poderían favorecer o coñecemento desas tribus, un desenvolvemento dun rural vivo e de todas estas cuestións das que falábamos neste momento. Pois é moi sinxelo, coñecéndonos. Pero que pode facer a institución local? Coñecer as persoas que ten na súa localidade. Quer dicir, eu antes comentaba que as relacións están completamente rotas entre as persoas. Entonces, ou eres desta tribu, ou eres daquela outra, ou eres de Marea, ou non eres, ou eres do PP, ou eres non sei que. Eso está completamente roto. Vale, fixemos eso. Fomos construindo eso. Entonces, recompoñer eso é no que estamos. Entón, desde unha acción local, coñecer e saber que persoas son as que aínda viven a día de hoxe e polo tanto, animar as que poideran ir a vivir a día de hoxe ao seu entorno rural, pero a día de hoxe seguro que hai persoas vivindo ali.
e poñelas en contacto precisamente con algo tan básico como, por exemplo, son as cociñeiras e cociñeiros e o personal de comedor e os mestres e mestras de calquera colexio público de calquera concello. Non é ni máis ni menos que iso, é dicir, nós polo menos é a experiencia que temos, é dicir, fai, non sei, 4 anos, eu non son de Ames, eu son de Rois, vale, en Rois simplemente dicíamos, isto é increíble, o sea, aquí estamos, nós mesmos, que vivimos ali, e 3 familias máis que tamén viven en Rois, e que tamén están, pues, neste caso en Lentura, fornecendo de alimentos á poboación dali da comarca. E resulta que nos nosos comedores escolares en Rois non temos, non fornecemos de alimentos, e en Ames sí, levamos 8 anos, e isto non pode ser. Bueno, pois o que fixemos foi, non a través do Concello, pero o Concello podía ternos precisamente facilitado, ir a falar ao Colexio de Urdil, ir a falar ao Colexio de Rois. Mestres, mestras non son todos, nin moito menos, nin todas, pero con que haxa un ou unha, e con que haxa un ou unha cociñeiro ou cociñeira, xa está montado. Entón, eu o que intentaba transmitirvos é que moitas veces, creo eu, moitísimas veces, o recuperar esa idea de que nós, iba a decir Podemos, de que nós somos quen, de que nós somos quen de ser actores e actrices políticas no noso día a día, facendo o que facemos e traendo a máis xente a facer. Se iso, ademais, se entende, se dinamiza e é unha acción de goberno desde un concello, home, e non só para os comedores escolares, é dicir, e para, pois, precisamente, moitas veces, montar, por exemplo, un escaparate que non só son sitios de venta, que son os mercados locais, e facer unha normativa municipal que non signifique que eu teña que estar debaixo da mesa con a carne metida en frío, os ovos metidos en non sei onde, o mel agachado, vale? Son escaparates, non só son escaparates, que é dicir, sitios onde a xente nos relacionamos, onde montamos cousas, onde facemos precisamente economía, relacións e desenvolvemento. Entón, é algo tan básico como iso. E, ademais, depende dos gobernos municipais facer normativas municipais, é dicir, facer unha ordenanza municipal, vale? Que nos permite facer eso. E animar, por exemplo, algo que neste momento están facendo no Concello de Brión, ali ao pé de Ames, que é facer un centro impulsado polo propio Concello de transformación de alimentos para quen? Non para xestionar unha empresa para non sei... Non. Premisa básica, que quen nos xestionen e quen, polo tanto, se sirva desta instalación para facer unha cociña colectiva a proposta de toda unha serie de xente que vivimos ali. Cociña colectiva na que vamos ir as persoas que neste momento tamén temos que vender de maneira ilegal as nosas conservas e poderlas facer ali, sacalas dali, con un papelito que diga isto ya é sano e además se pode comercializar. Pois eso está neste momento impulsándose desde un concello que está a pé. Un matadeiro móvil. Neste momento, no mesmo Concello de Brión, estáse impulsando e xa está andando o rexistro neste momento para termos un matadeiro móvil na comarca da Maía do Sar. Chegaremos ao Barbanza. Por qué? Pois porque o necesitamos a xente. Entón, todo iso de onde sae? Pois sae precisamente de podermos falar e de podermos poñer enriba da mesa a tribu dos barbanzáns, a tribu dos amaeos e a tribu dos que necesitamos este ou outro. Pois veña, vamos petar en Amos, vamos petar en Brión. En Rois non petamos, pero por iso son importantes tamén as persoas, os gobernos municipais. Vale? Ou en outros sitios, en Lousame, ou non por todos son mesmo. Vale? Entón, que hai que facer? Falaremos. Estaremos na tribu, cas tribus. E escoitar. E dai saen todas estas cousas. Isto require unha lógica proactiva por parte dos concellos. Unha das cousas que hai que recuperar é a política de desenvolvemento local, un modelo líder que foi típico nos anos 80 e 90 e que se abandonou sobre todo porque nos quedamos pensando nos centros de interpretación que costaban 200.000 euros e que logo non servían para nada. Entonces, efectivamente, houve procesos de control que non funcionaron e que provocaron que se despilfarrara iso porque non existía, por exemplo, un diagnóstico do territorio, que significa coñecer a xente, quen fai que, quen sabe facer que podemos facer, que se fixo no pasado e, sobre todo, decidir que queremos ser. E o problema é casar eso que sabemos facer con eso que nós queremos ser,
con eso que ten sentido, porque ao final temos que facelo para alguén e temos que saber para quen. Entón, necesitamos esa visión de promover un desenvolvemento de baixo arriba, necesitamos que os concellos sexan proactivos, os que veñen polas oficinas do concello son os promotores inmobiliarios, o resto hai que salir e hai que recorrer todo o territorio e ver cuáles son a xente que se move, que necesita. Lembro facendo un proxecto nun concello de queixo, donde a xente de desenvolvemento rural non sabía cuáles eran os produtores tradicionais de queixo que había en ese concello, porque era unha persona que nunca salira da súa oficina. Que hai que facer? Hai que sair da oficina, hai que estar no territorio, hai que ter unha perspectiva de desenvolvemento, hai que empezar a pensar quen sabe que, quen sabe outro. En Lentura, unha cousa que me pareceu sempre maravillosa é como xuntaban a xente do rural que sabía unha determinada cousas con xente urbanita que sabía outra determinada cousas e cada un lle ensinaba o outro. E nos nutrimos de todo eso, e se nutre de todo eso, pero eso significa que alguén ten que ter unha actitude proactiva, significa que os axentes de desenvolvemento local non poden ser dadores de altas de autónomos, para iso non necesitamos moitos recursos, deben ser personas que estén analizando o territorio, que estén buscando oportunidades, que estén buscando como ligar. Teño produtores de queixo, que formación necesito, sobre que, quen a pode dar, como consigo acceder a suministrar os mercados, como conecto ca hostelería local, como pode ser que en un concello de queixo poñan o queixo ese holandés, como as feiras e os recursos que teño os movilizo en torno a esta idea de desenvolvemento, pero fai falta unha idea de desenvolvemento, un sector que sexa motor e que poda generar un efecto de arrastre, porque iso é o que buscamos. Eu teño o queixo, pero resulta que hai laboratorios, empresas de análise, de transporte, de outros produtores que poden facer outras. O que necesito ter a idea de ligar todo eso, e iso hai que salir do despacho. E eu, se me permitides, unha cuestión que tiña por aquí apuntada e estaba sin acordarme. E, sobre todo, tamén precisamos visibilizar e recoñecer toda unha cultura económica que aínda a día de hoxe, eu antes citeino, pero aínda a día de hoxe, seguimos sin pensar que existe. E existe. Sí? Cando nos organizamos ali na comarca, tiñamos clarísimo que era máis importante que estuveran no grupo de produtores e produtoras que conformamos fai 12 anos, que estuveran aí as mulleres, digo mulleres porque eran mulleres neste caso, que tiñan 5 kilos de cebolas, 20 kilos de patacas, 3 kilos de allos, 40 kilos que daba a laranxeira no tempo, 20 kilos que daba a maceira. Tiñamos clarísimo que todo eso conformaba e conforma a economía do que queríamos ser, do que queríamos seguir sendo. E iso conforma unha maneira de desenvolvemento. E iso moitas veces ni siquiera se visibiliza. Xa digo, están algunhas persoas desde as institucións, neste caso desde as 3 universidades que eu coñeza, recollendo todo o que eso supuxo a nivel económico e aínda supón a día de hoxe. Mirade, Calín, que algúns que estáis por aquí supoño que coñecéis de sobra, Joan Carlos Carreira, acaba de facer, el e Emilio Carral fai nada, 2-3 anos, unha publicación maravillosa que se chama O pequeno e grande, ¿sí? Desmitificando, e non só desmitificando, sino precisamente poñendo en valor todo o que supón o minifundio neste país, todo o que se pon de desenvolvemento, non de atraso, de desenvolvemento. Vale? Entón, hai un dato nesa publicación que se non lle pedides a Joan Carlos Carreira e se non o buscades por aí que está colgado mesmo nas redes, que é que 100.000 persoas neste país comemos todos os anos carne de ave, de pollo, basicamente, exclusivamente procedente de ningún dato do mercado. É dicir, exclusivamente procedente do que se chaman excedentes das casas labregas. 100.000 persoas, que se di moi rápido, Vale? Toda esa economía onde está reflexada. Toda esa autonomía,
toda esa soberanía da que tanto moitas veces falamos, onde está reflexada? En ningún lado. Non existe, sí existe. E está neste país presente. 100.000 persoas ao longo do ano, só en carne de polo. Non vos falo das hortalizas, nin das froitas, nin de... Vale? Por lo tanto, seguramente empezaremos a saber destas cousas e a pensar que o minifundio tamén igual ten outras connotacións que non son as que nos repetiron de concentración de terras, que en algunhas cousas poden facer falta, pero na maioría dos casos o que significan é diversidade e poder producirmos todo tipo de alimentos. Un pouco de todo e moito de nada. Que é precisamente o contrario á economía capitalista de mercado que nos levou, pois seguramente, non me atrevo a decir, pero a situación que hoxe en día parece que todo o mundo lamentamos. Pero non está perdido, Ahora, tamén hai que recoñecelo, claro. Bueno, están indicando que rematamos aquí, se non hai ninguna cuestión máis, e nada, e agradecer. Eu agora xa que coñezo a tribu de Carmen Freire, pois xa intentaremos estendela ao Barbanza e a Boiro. Moitas gracias, Tara. Carmen Freire está na tribu do Barbanza. Non é ao revés. Moitas gracias. Por certo, desculpade só... Eu chámome Carmen Freire Cruces, tamén teño nai.